Bueno, boas tardes a todos. Vamos dar comenzo ao pleno ordinario en primeira convocatoria, 8 de outubro de 2020, ás 20 horas. Antes de nada, excusar a Beatriz por temas particulares non pode asistir e máis o concelleiro do BNG, que por razóns médicas tampouco pode asistir. Bueno, o primer punto do orden do día e a aprobación da ata da sesión plenaria ordinaria do 10 de setembro de 2020. Non sei se queren facer el tipo de alegación, algo? ¿No? Pues procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moi ben, moitas gracias. Se nos está entregando a documentación un feixe, ¿no? Entonces, pido que as actas sean grapadas, así como outros expedientes que teñen entidade propia, non todo revolto, para facernos a vida máis fácil e eficaz, claro. Moi ben, moitas gracias, señor Vela. Bueno, pasamos ao punto número 2, expediente 4123/2020, convenio de colaboración entre o Concello de Boiro e o Concello de Ribeira a recollida de animais abandonados e outras cuestións que redunden en protección e defensa dos animais de compañía. Bueno, propoñemos a retirada deste punto por un error de cálculo que detectamos a última hora e o traeremos para o próximo pleno. Propoñemos a retirada deste punto porque encontramos uns errores de cálculo e o traemos para o próximo pleno. A ver, que se oiga ben, porque vale. O Ozal impide entenderse. Por que se retira? Por un error de cálculo, que detectamos uns errores de cálculos nos informes, traémoslo para o próximo pleno. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3, expediente 4189/2020, determinación de días festivos locais para o ano 2020. Simplemente mencionar que se propoñen o 16 e 31 de agosto a festividade do Virxe do Carmen e a festividade de San Ramón, porque, bueno, é costumbre sempre elixir estas fechas. Non sei se queren facer mencións ou se pasamos directamente á votación. 2021. Dixeches 2020. Perdón, 2021. Perdón, 2021. Non sei se queres facer unha mención, se non pasamos á votación. Vale, moitas gracias. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moi ben. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 4, expediente 4184/2020, moción do Grupo Municipal Dice Boiro, mixto en relación coa instalación de alumeado e pintado de pasos de peóns na estrada AC 305. Señor Velo, ten a palabra. Bueno, todos recordamos con o antigo goberno neste salón de actos viñeron, se enchiu de xente desa calle, desa rúa, porque carece de seguridade. E houve, que eu sepa, 3 mortos, e moitos máis feridos. No inverno é imposible ver o peatón que está a pasar en contra un de golpe, no caso de peatóns, que o poden comprobar personalmente. E entón, esa calle é a AC 305, carretera Padrón Ribeira, onde están pasando xente que conoce a zona e outra que non conoce. E vai por unha carretera general, non é o mismo que ir por unha carretera general que ir por unha calle. A calle, xa sabemos que temos que ir con máis ou menos prudencia. Na calle, nunha carretera general, normalmente un tira para diante. A xente que desconoce o problema, pois aí hai moitos. Desde que esa xente veu aquí e pediu un portavoz aí con os puntos que se arreglara iso e non se fixo. Entonces, claro, aquí hai un problema. Ou atendemos, como é unha necesidade, non me explico, porque está ainda sin arreglar. Desde que entramos nesta legislatura, levo peleando, dicindo ao alcalde, insistindo, me enseñou varias cousas, pero as cousas
se se fala delas, está ben, pero se non se resolven, non sirve para nada falar delas. Eu presento esta moción para que inmediatamente se poña a luz, que se vexan as dúas aceras, que se vean os pasos de peatóns e que sean tan señalizados como está o paseo marítimo, por onde apenas pasa nadie. Por onde apenas pasa nadie. Esa mesma seguridade, esas luces, toda esa cuestión, hai que poñela aquí nos pasos de peatóns. E iso é razonable. Se alguén que non está de acordo con eso, pois que vote en contra. Porque aquí, para levarnos a contrario uns aos outros, sobramos. Aquí temos que resolver os problemas que hai. E para iso estamos. E sin máis reparos. Propoña quen o propoña. Desde logo, a corporación anterior, creo que houve aprobado, desde logo. Pero non sei se foi por unanimidade. Pero é igual, foi aprobado. E o problema sigue aí. Por aí había que empezar. Esa é a calle máis peligrosa que temos en Boiro. Porque é a carretera que non é nosa. Pero, sin embargo, podemos actuar, que non se me poña disculpas que decía da Xunta, tal. Sí, é da Xunta, como é Vilariño, que se llevou moi boa luz. Eu quixera que houbera, me alegro que se haxa luz boa en Vilariño en todas partes, pero primeiro debía ser por aquí. E ali tamén, pero aquí sí. Quero dicir que se se pude actuar en Vilariño, que é a carretera mesma que aquí, non hai disculpa para non facelo aquí. Me entendedes? Eu o que quero é que se razone e que non nos tomemos o pelo uns aos outros. Que non se veña con disculpas que se está así esquivando resolver o problema. Iso non me vale. Aunque a algúns lle valga. A mí non me vale. E non debe valernos a nadie porque son cousas que os ciudadanos padecen. Así que, por favor, arreglemos esa calle. Darlle seguridade, luz sobre todo, e boa señalización, que a necesita máis que ninguna calle. Moi ben, moitas grazas, señor Velo. Señora dos Torrado, ten a palabra. Sí, boa tarde a todos e a todas. Bueno, pois, efectivamente, a moción a que fai referencia o señor Velo da pasada legislatura, que se aprobou efectivamente por unanimidade da conxunto da corporación, era unha moción que presentaba o noso grupo Boiro Novo e, evidentemente, como non pode ser de outro xeito, despois de transcurrir o novo goberno máis de ano e medio sin terse executado, pois, por suposto, tamén apoiaremos, ainda que sea de xeito reiterado, esa proposta que levábamos nós fai máis de 3 anos, non? Nós, en concreto, nesa proposta non iba só a cuestión da seguridade viaria e da iluminación para que, efectivamente, fora máis seguro o tránsito, tanto para peatóns como para as persoas que circulan en vehículo, senón que íbamos moito máis alá. Íbamos moito máis alá en facer un proxecto integral de rexeneración urbana da rúa principal, por ser a rúa máis histórica do noso concello e que aínda permite poñerse en valor para o conxunto da poboación. Non só levamos aquela moción fai 3 anos, sino en todos e cada un dos orzamentos municipais que presentou o anterior goberno, presentábamos unha emenda en concreto para que se fixera un proxecto de desenvolvemento integral desa rúa principal. Non tuvemos éxito co anterior goberno, evidentemente, polos motivos que foran, pero despois ainda seguimos insistindo na rexeneración integral desa rúa principal e volvemos no momento da investidura do actual alcalde a poñelo no pacto de goberno que asinou o Grupo Boiro Novo co Partido Socialista como unha das exixencias que poñíamos ao actual alcalde para favorecer a súa investidura. Quero recordar a todos e a todas que nós no seu día ao Partido Socialista non lle pedimos nada a título ni particular ni a título individual para haber un novo cambio de goberno no noso concello, sino que puxemos encima da mesa proxectos para desenvolver no noso concello. E un deles, precisamente, era a rexeneración integral da rúa principal, que ten que ir moito máis alá de poñer 4 maceteros nesa rúa. Por iso, pois, evidentemente, imos apoiar esta moción.
E seguiremos insistindo en que cumpla co acordado con este grupo municipal de Boironovo no momento da investidura, que é unha rexeneración integral, un proxecto técnico, viable, apoiado económicamente e que permita rehabilitar esa rúa e poñela en valor. Por iso, evidentemente, apoiaremos esta moción porque levamos xa máis de 3 anos traballando porque este proxecto se breve adiante no noso Concello. Máis grazas. Moitas grazas, señor Dores. Señora Raquel, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi boa tarde. Ben, dende o BNG tamén imos apoiar esta moción. Para nós a seguridade viaria é unha prioridade, así o manifestamos en reiteradas mocións que presentamos tanto ao longo desta legislatura como da legislatura pasada. Tanto é así que na anterior legislatura foi aprobada por unanimidade unha moción na que recollía que se iluminasen tanto as rotondas como os pasos de peatóns e que señalizasen correctamente, e a día de hoxe sigue sen facer. Isto acontece cos que se piden expresamente nesta moción, que son os da rúa principal. Nesa rúa principal concordo co que dixeron os que me precederon na palabra. Non é só señalización correcta de pasos de peóns e velar pola seguridade viaria, senón tamén que había o compromiso desta corporación de rehabilitar esa rúa, de darlle un cambio integral, e iso pasa por algo máis que espichar macetas en cada corrucho da rúa. Ocurreseme un exemplo chorra do que pasou nesa rúa poñendo eses maceteiros, non sei, é como poñer os zapatos de tacón ou os que teas para as mellores galas cunha bata de casa. Non ten moito sentido, cando non se fai algo máis por rexenerar esa rúa. Imos apoiar esta moción e nada máis. Gracias. Moitas grazas, señor Raquel. Señor Ruiz, segunda. Ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Boas tardes a todos. Bueno, é un tema importante este da iluminación das calles. Nós estamos de acordo que se mellore a iluminación, que se mellore a seguridade dos veciños, pero é evidente que no Pacto Verde Europeo, que todos estamos mirando por a reducción das emisións de CO2, contaminación lumínica, porque a produción de enerxía eléctrica produce emisións de CO2, nun porcentaje importante dentro do mix energético deste país e de Europa, e, polo tanto, se respeta eso, moi ben, porque vamos coincidindo cas directrices do Pacto Verde de París, o último, e a normativa da Unión Europea en esta materia. E despois o tema da contaminación lumínica. É evidente que a seguridade das persoas é importante. De la contaminación lumínica hai estudios que aseguran que ten peligros para a saúde. Entonces tenemos que sabemos que para cumplir isto as potencias, os lúmenes, ou os vatios traducidos a lúmenes que chaman agora, teñen unha limitación, que os grandes organismos como son o IDAE, do Goberno Central, ou da Xunta de Galicia, exixen eses requerimentos e que hai que cumplirlos se queremos ter fondos para acadar este proxecto de cumplimento do Pacto Verde. Nós, cando estamos aquí, si hemos cumprido ca calle principal. É evidente que non gustou, fixamos algunhas rectificacións na calle Bao, na calle principal, encima de Vila, fixamos as máis visibles as rotondas da entrada salindo da autovía, na Fernández Mato, na calle Bao, rúa principal, na Madalena, en Escarabote, que ten unha iluminación moi boa de LED, non? E eso sí, despois fixemos unha cousa importante. Había un gran recibo da luz neste concello, se rebaixou e se mantuvo ese rebaixe, a pesar de esas facturas multiplicadas de Fenosa, que tuvemos que meter unha persona especificamente para controlar a Fenosa, que eu sei unha verdadeira vergonza, agora non é Ferro Fenosa, ou é Sinergi, ou Energi, e conseguimos estabilizar presupuestariamente ese control. Eu creo que temos que aspirar a ser un país europeo en todas as normativas.
Temos que ser un país globalmente responsable, enerxéticamente responsable e ir cas novas tendencias. Isto, hai múltiples estudios por científicos, profesionales, que avalan isto que eu estou dicindo. A seguridade é importantísima e, polo tanto, se se respetan os temas económicos, se se respeta o aforro enerxético, o tema da contaminación lumínica, nós estamos aí. Nós estamos aí, pero temos que mirar por o futuro. Aquí non se pode vir facer demagoxia. Claro, non podemos ver con luz igual que se fora de día, porque xa non vemos cando chove, é de día. Verdad que se perde, señor alcalde, usted sabe, a visibilidade, por iso hai que poñer as luces e os faros nos coches. Vale. É evidente. En canto aos pasos de peóns, hai algunhas partes que será competencia xa non da Xunta, ainda que a carretera da Xunta é de tráfico, usted sabe ben, que delimita as zonas dos pasos de peóns, que son eles que nos ten que pintar, porque están arranxando esta rúa principal, tanto un asfaltado de toque, pode ser a mellor, poderá ser peor, e tamén pintando o que é todo o que o tramo, a travesía da 305 que pasa por Boiro. Non estamos a favor desto, vamos a ver. Nos vámonos a abster. Vamos a ver. Porque non sabemos exactamente que tipo de alumbrado quer este señor. Ou, perdón, o señor Velo. Porque tería que explicar nesta moción que tipo de alumbrado quer, que ventaxas ten, que aporta á sociedade, se cumple a normativa en vigor en estes elementos, que creo que, bueno, nun papel podense escribir cousas moi genéricas, pero as normas non acepta de normas genéricas. Hai puntos, comas, puntos suspensivos non os hai, non os debe haber. E, polo tanto, nós estamos en esa tesitura. Que se mellore a rúa principal? Correcto. Me parece magnífico. O paso de peóns, magnífico. Aí non temos absolutamente ninguna duda de que os hai que pintar. Pero nós teñemos que asegurar que Boiro vai ser un concello adaptado, un concello moderno, e que ten que contribuir ao aforro enerxético. España está sendo penalizada con máis de 60 millóns de euros por este concepto. A contaminación lumínica é un problema, vale? Nos vámonos a abster, nós queremos o mellor para os boirenses e para a súa seguridade, pero tamén para a súa salud, para a economía deles e para a economía do concello. Eu creo que se funcionan así países como Alemania, como Francia, Irlanda, que só hai que viaxar un pouco, e incluso moitísimas cidades de España, vayanse a Madrid ou a Barcelona, a moitos sitios, tenemos que ir por este senso, porque a realidade é moi tozuda, a realidade se impón. Nós, esta é a nosa postura, nós, salvo que haya un comentario, algo que non nos guste, algo insidioso, non vamos a participar no segundo punto, pero queda claro que nós queríamos unha moción con garantías. Iso está aí. Solo añadir que cumpla isto non se añade, añado eu neste pleno. Pero as mocións han de facer ben, creo. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Dieste. Empezamos co segundo turno. Señor Rodríguez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Boas tardes. Bueno, imos a votar a favor da moción de Iniciativa Ciudadán Boirense, porque, bueno, estamos a falar de seguridade viaria, creemos que realmente non merece moita discusión, non dá para moito o tema. Aínda que eu non era concelleiro no mandato anterior, si teño constancia da existencia da moción de Boiro Novo para que se acometera unha reforma integral da rúa principal, porque nós, desde outras instancias, tamén o tratamos de promovelo. Non creíamos que seguimos pensando que é unha zona que hai que dinamizar económicamente, comercialmente, e que o Concello ten moito que aportar á hora de contribuir a ese objetivo. Sin embargo, bueno, como me temo que executar un proxecto desas características vai requerir tempo, e ao mellor bastante tempo,
Mentras tanto, eu creo que se impón a urxencia. Insisto, estamos a falar de seguridade viaria e estamos a falar de que a actuación que se plantexa e que se necesita en términos de inversión non significa pois nada inasumible. Entón, se temos en conta a proporción ou a relación entre o retorno e a inversión, eu creo que hai que actuar con urxencia, con inmediatez, hai que balizar os pasos de peóns e hai que incrementar a iluminación. Afortunadamente, nós aquí non temos ningún observatorio astronómico. De verdade, eu viaxar non viaxo moito, pero que non quero que me metan un viaxe. Entón, vamos a tratar de mellorar a iluminación, vamos a tratar de mellorar a sinalización, porque está en xogo a vida e a integridade das persoas. E isto pódese acometer de maneira, eu creo que rápida, con inmediatez e con resultados igual de rápidos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Velo. Señor Velo. Señor Velo, segunda intervención. Ten a palabra. Eu creo que a política é a Torre de Babel, porque cada un fai... Eu non dixen nada de Ceboiro. Sí, o meu partido é Ceboiro. Eu pertenezco a Ceboiro, non pertenezco a ningún dos outros partidos. E como dice Ceboiro, temos independientes, somos os máis independientes que hai aquí. E quero dicir, teño que dicirlle ao señor Dieste, que ten unha flegma que lle impide reconocer aos demais, teño que dicirlle que non ten que acusar a nadie de demagoxia, porque usted tuvo, na súa intervención, tuvo facendo demagoxia a mazo. Paseou toda Europa, a parte de Boiro, Carabote, que fixeron aí, que fixeron alá, que fixeron no outro lado, que fixeron en Francia. Siga, señor Velo. Podo seguir, se non entre o alcalde ou o interlocutor o que estou contestando, por alusións. No, pero non se fixo nada. Pídolle ao señor deste que abandone a súa melodía estridente e que non teña a mente tan retorcida e que se deixe de andar acusando aos demais do que el padece. Precisamente, unha das cousas que usted dixo que non había que fazer demagoxia. Usted fixo porque estuvo paseando por toda Europa e dando leccións de ahorro energético e este rollo. Pois mire usted unha cousa. Usted foi aprobado isto aquí. Tiña que haberlo ejecutado porque a lei dice que os acordos son de obligado cumprimento. E a quen corresponde a ejecutalos? O alcalde. E usted non é respetuoso coa lei. Xa non dixo coa voluntade dos demais. Porque aquí foi votado por maioría e non sei como votou usted. Pero usted era alcalde, tiña que ejecutarlo. Non o fixo. Agora ven con demagogias, como usted dice, acusa aos demais para alargar o tema, dicindo que se a moción non estaba ben feita. Que quere que presente o proxecto que o faxeo? Ningún político pode facer o proxecto. Tampouco fai falta ningún proxecto, eu non estou de acordo que faga falta ningún proxecto. Sencillamente, pintar ben os pasos de peatóns, marcarlle como está na Avenida de Compostela ou no Paseo Marítimo cas mesmas luces. Levantar os brazos de enfrente que só alumían ao pé dunha calle e a outra queda sin luz. Levantar eses brazos e se non dá luz ás dúas aceras, colocar unha fila de luces como deixara eu cando estaba aquí. Eso está claro, porque se estamos dando argumentos para seguir alargando e non arreglar o problema, eso é caótico. Eso é ben sencillo. Mais luz, ben se lle cedo nos pasos de peatóns e costa menos que estes 10.000 euros que se gastaron nas margaritas aí no mes de agosto que nadie sabía para que era. Vale pouco. As macetas están ben. Dieste, por favor, atenda, que eu estou non atendendo a usted. Deixese andar incordiando por aí. Mira unha cousa, as macetas están ben, son estéticas, pero non dan seguridade, vale? E entonces deixémonos de leches, porque, aparte de ser políticos, temos que ser ejecutivos, porque somos unha empresa de dar servicios aos ciudadanos, de dar seguridade. A ver se entramos dunha vez en razonamientos e menos confrontación de tipo personal desdeñando o que fan os outros.
mire unha cousa, sei facer as mocións mellor que usted. Porque, ademais, tamén o meu traballo está aí. Cando fui un alcalde, e o seu tamén. Compare. Compare. Pode comparar. E se aquí non premiamos o que traballa, eso, entón non somos vos políticos. E se non premiamos o que razona, o que precisamente defende o Estado no que estamos, que é o Estado democrático e de derecho, seremos os malos políticos. E non temos que ser do Estado, gobernante do Estado, para aprobar os presupuestos. Porque os presupuestos son a columna vertebral dunha familia, como son o testamento, que se fai un testamento a familia para que os fillos non deixen líos. E nós facemos os presupuestos para que non haxa líos, para que non haxa que adjudicar obras ilegales sin partida presupuestaria, nin despois levantar reparos, nin toda esa cuestión. A ver se entramos pola legalidade. Os primeiros somos os políticos. Somos os primeiros que temos que dar exemplo a todo o mundo. Porque nos eligiron por ser os mellores. O mellor eligiron porque nadie se presentou máis. Pero, bueno, de todas formas temos un compromiso ca ciudadanía. E quero dicir, señor Dieste, cando usted fala do ahorro energético en Francia, que si a Unión Europea, que si todo, ali arriba en Vista Alegre, ainda agora sigue tamén, había un transformador que non funciona. Deixaron abandonado. E as luces dali, hai uns focos de miles de vatios ali, e poden ustedes aforrar energéticos, cambiálos a LED, e aforrarse moitos miles de vatios, cambiándos a LED. Eso é como se aforra a energía. E teño entendido que hai un transformador adjudicado desde hai un ano, non sei que pasa, se non me diredes, que é porque non se pon ese transformador. E así que deixarse de falar de oídas, a vestir hacia fora e traballar máis hacia dentro. Non utilizar argumentos baladís que son, a parte son falsos, porque se queres forrar a energía, o que tens que facer é optimizar, é poñer LED, é o que hai que facer. É non ter luces de neón por aí que consumen unha barbaridade, porque eso xe eu, cando fui un alcalde, que hai 25 anos que non o son, pero daquela xa fixemos o ahorro energético. E xa deixamos un alumbrado na calle principal que non había ningún problema con el, víase moi ben, non había accidentes. Pero claro, os expertos cambiaron, pero foi a peor. Así que deixase de Monsergas, eu dice que o proxecto, ou sea, a moción non concreta. Eu dixo, na parte dereita, ponlle LED potente, para que se vexa ben na acera, levantar os brazos, porque eses brazos están casi horizontales, para que dé a luz, non só nesa acera, sino de enfrente. E se eso non resulta, que eso hai que probalo, entón hai que meter outra fila de luces pola esquerda, pola acera da esquerda. E entón pintar ben os pasos dos peatóns e poñer unhas señales intermitentes, porque é moi peligroso. Ven xente que non conoce o lugar e pasa, e encontrase con xente encima do peatón. Entón, como do paso dos peatóns. E aparte disso, hai unha cousa que non se ve do inverno, non se ve. Por iso hai que iluminar de seguridade. Ese é ben sencillo. Non gaste os teus cartos en ningún proxecto de nada. Que costa máis o proxecto que vai costar o propio a solución. Que poñer esas luces, como en todos os sitios. Poñer luces potentes e que iluminan ben, que aí falta luz. Frente ao Concello, peor ainda, porque resulta que a institución máis importante de Boiro, que é o Concello, resulta que chegas aí arriba, aí a esquina, é oscuro totalmente. E iso non pode sostenerse así. Non lle demos tanto, a ser máis prácticos. Gracias. Muchas gracias, señor Velo. Señora Dores, a palabra. Sin tanta paixón, non son tan apaixoada como já está. Eu non che corregí nas súas intervencións, pero eu agardo que a moción que prospere e que igual que prosperou da outra vez, pola contra desta vez se execute. Se non, tería moito castigo para o goberno, que además de terse comprometido no momento da investidura a executar algo que non era nada para Boiro Novo, se era algo para o conxunto da poboación de Boiro e en particular para a rúa principal, e estamos a piques de chegar á metade da legislatura
e evidentemente se ve que isto está sin facer. Eu agardo que a vista de que no primeiro turno de palabra nin o alcalde nin o voceiro do Partido Socialista interviron, espero que nos teñan esa sorpresa de que como este ano non houve orzamentos municipais, bueno, pues que xa teñan prevista a partida presupuestaria correspondente para executar esta actuación que lévase exixindo por parte da poboación dende fai máis de 4 anos. Eu espero que sexa así, porque nese caso evidentemente contarían con o noso apoio, pero cada vez temos menos confianza na evolución que poda estar tendo os determinados acordos que mantuvemos nos últimos tempos. Moitas gracias, señora Dores. Señora Raquel, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, moi breve, simplemente reiterar o noso apoio a esta moción e quero dicir que con iluminar correctamente os pasos de peóns e facelos seguros non vai en contra nin da normativa europea, nin provoca máis contaminación lumínica, porque tamén se fixo en outros lugares, como son Cima de Vila, que se puxeron uns focos para que os pasos estivesen ben iluminados e non supón problema ningún. Gracias. Moitas gracias, señora Raquel. Ten razón. Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, boas tardes, noites a todos. Ahora nos toca nos facer relatorio, como non podía ser de outra maneira, das medidas levadas a cabo por parte do Goberno durante estes ano e meses que levamos ao frente deste Concello. Por poñer solo algún exemplo do que se ten feito para solucionar algunha da problemática que se manifesta en esta moción, non fai moitos días que se lle trasladou á Consellería a petición de limitar a circulación polo tramo urbano do Concello de vehículos pesados. Requireuse xa o ano pasado un informe á Policía Local de todo o tramo que circula da AC305 polo ámbito territorial deste municipio, que discorre desde Ponteveluso hasta o Pontellón, para que se lle dera traslado á Consellería das deficiencias que se atopaban en toda a vía. Porque, como sabemos, como xa se puxo aquí de manifesto, había competencia da Xunta de Galicia. Actuouse concretamente, como dixo a compañeira do Bloque Nacionalista Galego, na zona de Cima de Vila, nun punto negro que estaba a sufrir constantes problemas circulatorios, ca colocación de iluminación suplementaria nos pasos de peóns, que queda ao lado da gasolinera e no que hai ali onde se puxo ahora Piensos Biona, actuouse concretamente en eses dous. Cambiouse, vense de cambiar recentemente toda a iluminación que transcorre desde o Alto de Vilariño hasta a Brea, cambiándose a LED e aumentando a súa incidencia na vía. Xa o ano pasado, quero lembrar que foi polo mes de novembro, nunha visita que tuvemos da Conselleira, onde non estaba previsto tratar este tema, nós que somos coñecedores de que esta problemática na que a vía non é nosa e afecta aos nosos veciños, che trasladamos a mesma á Conselleira e acadamos dela un acordo verbal de que iba a facer un proxecto para mellorar a seguridade vial, sobre todo na zona máis urbana desta vía. E, últimamente, xa para rematar, teñense producido varios pintados de zonas amarillas, de zonas de motos, de zona de bus, que intentan un pouco paliar as deficiencias en cuanto a seguridade vial, intentando mellorala en todo caso. O das macetas, evidentemente, é algo decorativo. Nada ten que ver, se quedaba algunha dúda, ca seguridade vial da vía. Lamento que hai xente que non lle gusta, outros están realmente contentos da colocación das mesmas. Nada máis, como non podía ser de outra maneira, non estamos contentos co traballo realizado porque nos parece pouco. Estamos traballando día a día en mellorar a seguridade vial desta vía. Están os servizos municipais xa ca tarefa programada para dotar de máis iluminación a aqueles pasos de peóns que máis teñen incidencia de problemas de circulación.
no pós do ano pasado aprobouse unha obra que se trataba da mellora da circulación no entorno dos colexios de Praia Sardín, que se vai executar este próximo ano 2021, e, como digo, nunca vamos a estar contentos con todo o que fagamos, non fixemos máis a toda agora, intentaremos no futuro acadar máis cousas para intentar que esta vía teña a mínima incidencia de problemática de circulación, como digo, para a nosa veciñanza. Nada máis. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste, ten a palabra. Tiña razón. Bueno, mira, nós, como nos animaron a Xunta, a FEGAM, e a Federación Galega de Municipios e Provincias, de adherirnos á Agenda 2020 para o desarrollo sostenible dos concellos. Isto entra dentro desto. Se fixe un traballo de auditoría, se fixe un proxecto, onde se salimos valorados, evaluados, onde se adquire un compromiso, onde temos unhas obligas e uns cumprimentos, e onde temos uns dereitos, e tamén nos habilita o acceso a un financiamento. Porque nós, en ese tema, creo que temos que ir por aí con independencia de que temos que mellorar o tema lumínico. Pero eu creo que hai que facelo así, vale? Porque iso nos permite ventaxas, acceder ás axudas. Se temos que facer a calle, temos que facelo todo. Usted sabe, alcalde, nós fixemos unha parte, vale? E temos que facer. Esos son millóns de euros. Eso non o pode facer o Concello. E se o quere facer o Concello, ten que acceder a axudas públicas importantes. Hai que ser realistas. Esas axudas públicas están no Goberno Central, no IDAE, están na Xunta de Galicia, que son moito máis pequenas. Na Diputación tamén ten un programa para isto, para estes temas. Eu só quero dicir eso. Os pasos de peóns está claro que estamos a favor deso. Vale? Pero nós queremos que as cousas se fagan ben, cumprir os requisitos e que os veciños teñan toda a seguridade do mundo, que son o primeiro. Eu creo que é compatible unha cousa ca outra. Vale. Nós puxemos LED, señor Velo, e quitamos bombillas dos anos 80. Bombillas en Escarabote, na Estivada, en Vista Alegre, que puxo un alcalde, cazoletas desas parecen tazas, e quitamos tamén moitos kilómetros de tubería de fibrocemento, cando o alemán, en Escarabote, cando eu tiña 7 anos, puxa a primeira agua da traída, era a mangueira de 1,5, pero había máis mangueiras xa de PVC. Pero bueno, eu que quere que diga, xa sei que lle doi, pero a verdade é moito zuda. Este foi un gran alcalde, xa o vemos. Bombillas, fibrocemento, esa calle fundeus, os tubos puxaron só ao revés, nunca había a agua que viña do Monte do Sino, de Boiro de Arriba. Estes son os seus proxectos. E mire, vostede non pretende aforrar en proxectos. Mira, hai un procedimiento no Ayuntamiento legal para acceder, para que os funcionarios podan traballar, valorar, aprobar un presupuesto, aplicar unha partida, necesita como un mínimo proxecto técnico. O alcalde non pode facer. Non pode facer porque o alcalde non é técnico e incompatible. Os funcionarios podemos facer relativamente, salvo que sea un técnico especialista. Vale? Mellor é facelo independiente. Vale? Porque se o queremos tramitar no Ayuntamiento ten que ser así. Ten que haber unhas bases técnicas, unha memoria técnica, un proxecto técnico. E se queremos acceder ao IDAE a unha financiación importante, temos que presentar un proxecto moito máis estricto, moito máis riguroso, moito máis específico e habilitar todos os parámetros técnicamente, que é un estudio moi importante, o que nos exige. É inevitable, entra dentro do traballo que temos que facer. Por lo tanto, sigo dicindo o mismo.
Falar non ten cancelas. Gobernar, se sabe, alcalde, que é outra cousa. Luís? Non é verdade que outra cousa é gobernar. Eso, eu creo que é un tema realista. Eu aquí non veño a engañar a nadie. Intento facelo o mellor dentro da lei e dentro do que vai o mundo ecologista, o mundo medioambiental, o mundo da sostenibilidade, do desarrollo sostenible. Eu creo que iso que é entendible. Eu entendo. Eu creo que os partidos progresistas debían de entendelo, porque están sempre na calle pedindo eso. ¿No? Bueno, cando gobernan, olvídanse da pancarta e olvídanse de casi todo. Non me refiero a este goberno en concreto. Eu nunca os vin ca pancarta, pero, bueno, é o que é. En canto, dixo Luís un tema importante, que eu son do PP, non son do PSOE, pero a verdade que é un tema interesante eso da medida de seguridade. Eso é unha boa medida de seguridade, o de reducir o tráfico por a avenida principal. Ese quizás seja a maior seguridade, evitar o tráfico pesado. É un problema en determinados tramos, non pode ser en todo. Temos unha trama e un callejero relativamente moi próximo. A Avenida da Constitución está moi próxima da carretera general. As mazáns son moi pequenas. Os cruces, o semáforo está moi cerca da primeira mazán. Bueno, non fixerestes vos, nin o fixemos nós. Son consecuencias dun plan urbanístico da Villa de Boiro do ano 1974, redactado por un exalcalde de Santiago, que estuvo moitos anos, cando era arquitecto. Bueno, ainda que houve algúns movimientos interesados en varias calles, porque os tamaños destas calles e os anchos non tiñan que ser estes, que tiñan que ser superiores. A primeira foi a calle Bao, non? Donde se lle meteu a maior reducción. Eu teño 57 anos, pero aprendi moito xa desde pequeno. E sei toda esta historia. Esta calle non tiña como ser como tiña que ser. Se vos fijades, non é lineal. Hai un quiebro aí. Claro, a Fernández Mato... Señor Velo, a usted tamén se lle... Señor Velo, usted tamén se lle... Acabo, señor alcalde. Señor alcalde. Perfecto, está moi bien. Señor alcalde. Perfecto. Atendido, xa está. Señor Velo, bueno, señor Velo, eu estou intentando razonar. E estou tomando nota, señor Velo, por favor. É que canto antes termine de falar, antes termina e acabamos. Pero tamén ten algo que aprender, tamén, sí. De usted, ben. Cando se fala do punto de orden, pode facer un desvío por unha comparativa, pero que non se pode estar utilizando outros argumentos para desvirtuar a moción. Vale, señor Velo, perfecto. Xa tomei nota. Moitas gracias, señor Velo. Moitas gracias. Eu acabo. O que hai que facer compatible eso co resto. Vamos a ver, tocou no Luís. Eu creo que debo tocarlo, non? Eu creo que aprobende todos facer compatible todo isto, estudialo ben. Eu non teño nada máis, porque hai que mirar o contexto económico deste tema, o contexto do tráfico, vale? Porque a accesibilidade a distintos negocios vai a ser diferente, a diferentes volúmenes, vai a ver como se arranxa isto, vale? Non teño nada máis que decir. Gracias, señor presidente, por a súa generosidade. De nada, señor Díaz. Bueno, se lle parece, procedemos a votación. Falta o señor García Díaz, non sei se... Sí, o avisan aí. Bueno, señor Velo, a ver, se non lle importa o avisa, e se entra perfecto. Señor Velo, por favor. Xa, señor Velo. Moi ben, pois señor Velo, por favor. Procedemos á votación do punto 4 en relación á moción de ICE Boiro. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Entonces, moi ben. Perfecto, pasamos ao punto número 5.
Expediente 4187/2020, moción do Grupo Municipal Dice Boiro Mixto en relación co Centro de Saúde do Saltiño. Señor Velo, ten a palabra. A moción, pero, bueno, vou a facer así unha síntese. O Centro de Saúde, desde que se fixo, non se fixo nada interesante. Ao contrario, foi a menos. Porque empezou con 9 especialidades, cando abrimos, que foi na época que fui un alcalde, e precisamente querían abrilo con 3 especialidades. E tiñamos un convenio co goberno da Xunta, que cando estaba Laxe, tiñamos un convenio de 9 especialidades, que foi o que concediu ese centro. Logo, despois, abriuse o Hospital do Barbanza, levaron varias especialidades para ali, o Barbanza. E aquí, aí non se fixo máis obra. Non sei se fixeron unha chapucilla para poñer unha placa que ten ali, dicindo que se inaugurou cando fun eu o que eu inaugurei, cando era o alcalde, non puxeron ninguna placa, e agora aparece ali unha placa desas cousas que le ocorren así a certos señores da dereita. Fan cousas así sempre. Esa placa non é inauguración do Centro de Salud. O Centro de Salud foi aberto e teño a prueba documental, obra neste Concello, de que ese centro foi feito cando gobernaba eu como alcalde e os meus compañeros. Entonces, que pasou desde aquela? Quitaron especialidades para a Ribeira e aí non fixeron ninguna obra. Está demostrado que os centros de salud, e ora máis a pandemia, está demostrada a debilidade que vieron sofrindo os centros de salud cando nos meus tempos, alá, cando na miña xuventud política, se estaba falando, se debatía que a prevención era a mellor forma de forrar a ser eficaz na sociedade. Era máis barato, ao final, a sanidade, tendo os centros de salud, a atención primaria. E resulta que desde eso veuse recortando todo e ahora sofrimos o problema. E concretamente este centro, que é o que debemos defender, afétanos a nós. Entón, aquí pídense varias cousas que se amplíe, porque os médicos teñen que compartir cama, ou digo, habitación, ou despacho, porque non teñen, e hai ali no medio un xardín abandonado que dá para moitos despachos. Entón, hai que poñer ali, a facer ali espacios, as consultas dos medios que estén cómodos e que poidan dar máis servicio. Tamén se pide aquí varios puntos que están aquí, non? Que son, por exemplo, sala para sacar placas e evitar desplazamientos ao Hospital de Barbanza, porque hai moitas demandas, non? Un área de traumatología asistida por especialista que se desplace dentro do Hospital de Barbanza unha vez a semana, xa que estas visitas externas son moi solicitadas. Mellora da urxencia de 24 horas, creo que hai algo que fixeron, habilitar na zona de pediatría elementos para que podan xogar os nenos durante a espera, porque ali ve unha muller cos seus nenos, porque non ten onde deixalos, e os rapazes non teñen onde xogar. Cambiar os asientos, cadeiras en gallego, claro, que son de plástico, por outras de madeira, ergomónicos, para que son máis cómodas. Ademais, que reestruturar a zona interior do xardín abandonada para a creación de salas de consultas. Dotar de sistema telemático con pantallas para visualizar o número de cita, como hai en outros lugares. E mellorar a iluminación e pintado do edificio. Todo isto levanos sin facer entón isto perjudica aos ciudadanos de Boiro. E debemos tomar aquí o acordo, mandalo, como pon aquí, á consellería correspondiente, e despois o señor alcalde, que é tan activo, que vai ali a machacarlle, porque lle dijo que dá moi bo resultado. Porque se non se machaca, non ve nada. Sei non por experiencia. Nada máis. Moitas grazas, señor Velo. Señora Dores, señora Raquel, ten a palabra. Gracias, señor presidente.
Pois, en canto a esta moción, se ben é certo que recolle algunhas cousas que están ben, sen embargo, recolle outros que nos parece que non están moi pensadas. Por exemplo, a nós, que se tiña que desplazar un traumatólogo do Hospital do Barbanza un día a semana aquí ao Saltiño, parecenos algo contraproducente. Ten que vir un especialista expresamente un día para Boiro, entendemos que eso, pois, que aumentaría a lista de espera no Hospital da Barbanza. En canto á sala de raios, sí que é certo que hai en algúns centros de saúde moi contados que existe, pero, dende logo, non é algo que vexamos como unha prioridade para Boiro. Ademais, falamos con profesionais que traballan ali, que non o ven como unha prioridade. En canto de instalar pantallas para as citas, é algo que xa está previsto. E, home, o de compartir xoguetes en pediatría coa que está caendo tampouco nos parece moi axeitado neste momento. Entón, si ben é certo que o centro de saúde que se pode mellorar, moitas cousas das que recolle a moción non as vemos como unha prioridade, nem nos parece que estean moi matizadas, entón este é o motivo polo que nos imos abster. Gracias. Moitas gracias, señora Raquel. Señor Dieste? Sí. Vale, ten a palabra. Sí, por eso. Vale. Señor Dieste, por favor, véalle. Punto por punto. Eu coincido ca miña compañeira do BNG, compañeira de corporación, en que o tema da traumatoloxía é un tema serio, pero é que non só son que teñan que vir os traumatólogos, é que o servicio de traumatología, para que se faga completo, necesita de unhas amplias instalacións, de uns amplios espacios, donde teñen que ser ocupadas por máquinas medicinales especializadas en radiología, resonancia magnética, porque senón non vale de nada ver facer aquí e volver ao Barbanza. Normalmente, cando vas ao Barbanza, prácticamente vas do centro de salud, tes un problema de rodilla, vas ali e che miran xa todo, non? Eu creo que necesitamos ampliar. Eu creo que non se trata de facer do centro de salud un hospital, porque se empezamos por aquí podíamos ter moitísimas cousas. Eu creo que o Hospital do Barbanza está cerca, os servicios son mellores canto máis concentrados están especializados, onde están os especialistas, e xa onde se dá un servicio mellor. De outra maneira, por nos iríamos á medicina venezolana ou á medicina cubana. Bien, eu creo que o espacio non dá para eso. Onde metemos eso? As pantallas, como dicía moi ben a miña compañera, que ten ben estudiado este tema, está previsto poñelas pola Xunta, ainda que van a estar moi xuntísimas, a veces os habitáculos son moitas, pero, bueno, vai a dar un servicio. Creo que eso, a mellora da sala de urxencias, habíamos solicitado nós como goberno, a visitamos, eu creo que foi este ano, non? A primeiros de ano, tanto o alcalde como o señor conselleiro e máis eu creo que quedou ben para o que é o edificio. O edificio ahora non vamos a tirar, evidentemente, temos que melloralo pouco a pouco. Nós o hemos mellorado. Hemos mellorado a accesibilidade, tanto a urgencias como a entrada principal. Hemos pintado todo, hemos arreglado todo o tema do suelo de baldosas, se ha pintado, a iluminación fomos renovando como pudemos, arreglamos o tellado, as goteiras que había caldeiros en cada mesa de cada médico, suprimimos os lucernarios, que era un gran problema, e puxemos o máis normal do mundo, o máis sencillo, o máis práctico, que é poñer o tico que vamos a chamar uralita transparente, e hemos solucionado o problema, e hemos gastado do Concello 40.000 euros cando éramos nós o que tíamos que levar o mantemento, e logramos que a Xunta, este goberno, pois asumira a propiedade, o goberno, a gestión do centro de saúde que lle costaba ao Concello 140.000 euros que nos hemos librado, vale? Penso que eso foron cuestións que foron feitas importantes. Cambiar as cadeiras de plástico me parece correcto. Son demasiado vellas, demasiado antiguas, xa teñen unha cotra importante. Discrepo no da madeira, que ergonómico, sí. A madeira sabemos que son todos elementos sanitarios, hai que intentar evitala por os temas da porosidade, xa no tema alimentario en todo, por el tema de limpieza, desinfección, higienización, porque ten que asumir produtos desinfectantes que poden
ilo deteriorando pouco a pouco. Non sei, estamos de acordo, salvo no da madeira. E reestructurar a zona interior do xardín abandonado, pois parece ben, ou facer un xardín, ou facer algunha instalación a maiores para servicio. Había que estudialo. O xardín queda moi ben, pero se foi de madre, é verdad que non se está cuidando. Dotar de sistema telemático con pantallas, xo falei, e mellor iluminación e pintado. Pintado está, habrá que pintar algunha zona e ir, pues, estamos de acordo. Pero nos vamos a abster porque non estamos de acordo con todo isto de radioloxía, traumatoloxía e todas estas historias. Nos queremos que se mellore, pero non vamos a asumir todos os puntos desta moción porque non nos parece propio. Eu creo que, como ben dicía a miña compañera do BNG, temos que asumir a realidade. Isto págase con impostos, os servicios non se poden empeorar por facer, bueno, por unhas ideas, bueno, non vou dicir o tipo de ideas, unhas ideas, sino que ten que ser, as medidas teñen que ser útiles, prácticas, rápidas e os menos costosas posibles para os ciudadanos, non? E non temos nada máis, nos vamos a abster, pero non podemos asumir todos estes puntos. E nos desagrada, porque non queremos que se fagan cousas, pero as cousas ten que ser razonables e posibles e implantables. Vale, moitísimas gracias. Moitas gracias, señor Teste. Señor Rodríguez, empezamos o segundo turno, ten a palabra. Gracias, presidente. Bueno, en certo modo estamos de acordo con algunhas observacións que se viñeron facendo, porque, bueno, é certo que ahora mismo abordar a alteración do que son, digamos, protocolos establecidos dentro dos Sergas a hora de dotar, equipar e establecer un modelo de funcionamento nos centros de atención primaria, pois pode que sexa un pouco pretencioso pola nosa parte. En fin, entendo que o estudio, non sei se é así, señor Velo, non sei se parte de unha documentación ou de un estudio ou de unha enquisa dentro do propio centro, cos profesionais médicos, porque tamén recoñezo as necesidades que hai no ámbito de que, pois, da ampliación dos espazos e todo o demais. Non me parece que agora mesmo haxa un problema desa naturaleza, pero tamén o digo, descoñezo. Vostede presentou a moción, supoño que terá máis información ao respecto. Sin embargo, con independencia de que haxa cuestións que ao mellor que claramente se escapan ao noso ámbito e que ao mellor entramos en un agravio comparativo para co modelo de funcionamento do sistema, si estamos de acordo en que o centro require de unha actuación e de unha serie de melloras porque o paso do tempo, pois evidentemente, acaba provocando desgaste, acaba, pois, deixando a veces os espazos, pois, pouco hábiles para o uso que se pretende, non? Non comparto tampouco personalmente a medida de ubicar salas de atención nese xardín que di usted, nese patio, porque, en principio, ese patio creo que arquitectónicamente cumple unha función que é a de lucernario, que é dar luz a toda o edificio, e entón, bueno, habría que reformulalo de alguna maneira. Insisto, non sei se realmente, ademais, sería necesario, ou se é necesario en este momento, ou se é unha urxencia aumentar ou incrementar o número de salas de atención ao público. Pero, bueno, volvo a dicilo, parece que estamos todos de acordo, con salvedades, con apuntacións, con excepcións, de que o centro de saúde, ademais, sendo a infraestructura que é, e prestando o servicio que presta, requer dunha atención, creo que constante, e unha preocupación, pois, maior da que hasta o de agora mereceu. Máis alá de parchear 4 cousas,
hai que mellorar os servicios e ofrecerlle ao cidadán un servicio acorde cos tempos. Logo, despois, se as sillas son de madeira, son de plástico ou de que tipo, pois, bueno, que o determinen quen saben deso. Pero bueno, o que sí é necesario, e eu en eso tamén estou de acordo, é intervir e mellorar as instalacións canto antes posible. Gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Velo, ten a palabra. Vamos a ver. Cando se fai unha moción que hai aquí de outros grupos ou en calquer sitio, votar unha moción, se pode votar sí ou non, ou abstenerse, claro. Pero hai que ter unha razón de peso, porque vamos a ver, se un vai a ter unha moción a súa medida exacta, non se vota en ningún sitio. Eu teño votado mocións que en parte non estou de acordo con ela, en cousas. Pero non pasa nada, eu digo, se voto estas cousas que non estou de acordo con elas, causa algún problema ao meu pueblo. Non, pois voto a favor. Isto non está ocorrindo generalmente. Porque xa me diredes vos, isto non fui invento meu. Isto preguntouse no centro de salud que era o que necesitaba o ano pasado, cando viñeron antes de pasar as eleccións. E isto foi o que contestou un profesional, que non dou o nombre porque non podo, profesionales máis de un, responsables dali, pedirnos que puxéramos isto. E isto está na maior parte dos centros de salud en Noia, a 15 km daqui. O que aquí está. Vamos a ver, quen non quere que haxa unha sala de placas para evitar sacar placas para evitar desplazarse ao hospital de Guadalajara? Quen non quere isto, unha mellora de urgencias 24 horas, que ao mellor as 3 ou 4 menos temos que ir ali correndo, necesitamos medios, que haxa xente ali. Quen non quere iso? Quen non quere habilitar a zona de pediatría e elementos para que poidan os chavales xogar mentre a nai está na espera ou vai ali adentro? Quen non quere iso? Quen non quere cambiar os asientos están xa do ano catapún por unhos máis como hai noutros sitios? Quen non quere iso? Quen non quere a reestructurar o interior, facer unha reestructuración interior sin perder visibilidade, pero que é imprescindible para máis consultas? Quen non quere iso? Quen non quere o sistema telemático que ten que estar ali esperando? Ben, salo isto, nadie sabe, quen está agora? Hai que estar ali como na Edad Media. Non, pois o telemático, como en Ribeira, noutros sitios, sale o teu número, vas para dentro. Quen non quere todo isto? Non queredes vos, os que queredes, boicotear o traballo do que fan os demais. Os que non queren votar a favor é iso. Pero añado, tamén se pode engadir máis que queiran os concejales aquí presentes. Con mellor ainda non está todo. Eso é no que hai que traballar. E non estar desvirtuando o traballo que fan os demais. Se xa digo, eu estou votando moitas mocións que non estou de acordo nun 50% delas. Pero, eu digo, é perjudicial para os ciudadanos de Boix? Non, pois votar a favor. Este é a democracia e é traballar en positivo. Aunque algúns me acusen de ser apasionado ou loco. Que tal de todo hai. Pero hai que poñer os puntos sobre as seis. Porque nos quedamos dormidos algúns, eu son un primeiro, que me quedo dormido. Vale? Moi ben, señor Velo, moitas grazas, señora Dores. Moi ben, señora Raquel. Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, nos anuncio que vamos a votar a favor da moción sin entrar a desgranar a mesma, porque entendemos que o espírito que se está a solicitar é a mellora do noso centro de saúde, independientemente das características técnicas dos materiales a utilizar ou independientemente dos protocolos sanitarios que teñamos que seguir para poñelas en funcionamento. Evidentemente, o gallá que a chegada desta moción á Xunta de Galicia mandaran os técnicos para aquí para dotar o centro de saúde de novas infraestructuras, eso non vai pasar. Entón, pois non, daremoslle traslado e terá que ser, como dicía o señor Velo, o señor alcalde, quen se teña que trasladar a falar co conselleiro e a pelear as melloras do centro de saúde. Moitas gracias. Alguén me pode... ven aí deste. Está o segundo portavoz. A ver,
Fernández, hoxe estás bronco ou que? Bueno, quitaronche a palabra. Señor Díaz, ten a palabra. É segundo turno, se quere. O do Centro de Salud. Sí. Certos puntos foran posibles, sí, pero non podemos aceptar, estamos votando toda a moción, non podemos aceptar esos puntos porque non me parecen razonables ni ventajosos. Por lo tanto, abstémonos e con eso queremos decir que aceptamos todas aquelas reformas que son necesarias e que xa dixemos aquí. Eu creo que a cordura e o sentido común nos indica eso. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Díaz. Se le parece, pasamos a votación. Votos a favor. 8 votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 7. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao punto número 6 do orden do día, expediente 4218/2020, moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para a construción de beiras rúas no lugar de Ferreiros. Señora Raquel, quere facer unha exposición? Sí, moitas gracias. Gracias, señor presidente. Ben, esta moción que se presenta, que presenta o BNG para a construción da beiras rúas na estrada que pasa por Ferreiros, xa é unha bella demanda nesta corporación. Na anterior legislatura, no ano 2016, o BNG, atendendo á demanda da veciñanza do lugar, fixo unha recollida de signaturas que presentou tanto no registro da Deputación, por ser esta carretera titularidade da Deputación, como neste Concello, para que se solicitase á Deputación a construción das beiras rúas ás que nos referimos. Pasado este tempo, pasados os anos, pois a estrada segue igual, segue sen beiras rúas. É unha carretera, además, que está moi perigosa. Fai uns anos acondicionouse e ancheouse, non deixaron marxe sequera, que está o arcén pintado xusto hasta o extremo da carretera de todo, e non queda sitio para camiñaren os viandantes. E isto hai que sumar a velocidade que pasan os coches por aí. É unha carretera, unha estrada que consideramos que está moi perigosa, sin ningunha beira rúa nin a un lado nin a outro, e pensamos que este é un bom momento para solicitar a construción desas beiras rúas. Además, agora é un momento idóneo, posto que tanto quen leva obras na Deputación é do mesmo color que goberna o Concello de Boiro, e pensamos que é un bom momento para instar a Deputación a construción desas beiras rúas que tan necesarias son para a veciñanza de Espón. Gracias. Moitas gracias. Señor Rodríguez, primer turno. Segundo. Señor Velo, primer turno ou segundo? Por iso, se quere falar ahora no primeiro ou quere o segundo? Non, o que vostede queira. O que vostede desee. Vale, señora... Que se vostede quere no primeiro, espera o segundo. Claro, por eso este é o primeiro, se quere falar... Joder, por eso lle estou dicindo se quere falar. Quere falar? Pois ten a palabra. Eu, por exemplo, dado o esforzo que fixo Raquel, que fui coller 200 firmas, que supoño que se convertirán en 200 votos, pois é que é necesidade ali, espero que non se xa olvide, porque aquí traemos as mocións e despois non lle facemos un seguimiento. Olvidámonos. Levamos a na media aquí e olvidamos da calle principal. Bueno, pois mire, isto vouche votar a favor, aunque non estou totalmente de acordo. Vale. Toma nota, que por eso levo moitos anos rompendo aquí a cabeza. Vale, veña. Adiante. Terminou, señor Belouco? Sí, sí. Moi ben. Señora Dores, ten a palabra. Moitas gracias. Bueno, pois, outra bella demanda da corporación. Tamén nós, na pasada legislatura, fomos insistentes con esta cuestión.
Tamén nós trouxemos no seu día unha moción que foi aprobada por unanimidade da corporación. Nós, ademais, si estaría ben, está ben que o financie a Diputación Provincial, por ser unha estrada provincial, pero moitas veces pasa estas cuestións de que uns polos outros a casa sin barrer. En outros lugares do Concello sí que se executaron beirarrúas con cargo aos orzamentos municipais en estradas que eran de titularidade da Xunta ou de outro tipo de titularidades ou da Diputación. Por iso, nos no seu día, simplemente decíamos que era prioritario acometer unha actuación destas características na zona de Ferreiros, de dotalas de beirarrúas, porque calquera que se pase por esa zona ve do perigoso que é circular pola mesma, non ter ningún tipo de beirarrúas ni a un lado da beirarrúa nin outro, e por eso fomos moi insistentes na pasada legislatura que xa nos daba igual se se facía cargo o Concello, se se facía cargo a Diputación. Presentamos enmendas tamén os 4 anos da legislatura aos orzamentos municipais poñendo encima da mesa que se acometera polo menos por tramos, por zonas, a zona de Ferreiros, que o mellor é a máis complexa a hora de circular pola mesma e con máis problemas de seguridade. Por iso seguiremos insistindo o que faga falta. Insistimos no seu día co anterior goberno. Leva ese proxecto, ademais, parado dende fai máis de 11 anos, porque, efectivamente, se chegara a cometer as beirarrúas ata a zona do Bodión, e a partir de aí pois quedou o proxecto paralizado, e mesmo se chegaran a poñer os terreos a disposición do Concello en aquelas zonas onde era necesario para poder acometer esas beirarrúas, un traballo iniciado fai 11 anos e que, despois de tantos anos, ainda está sin acometer algo tan importante para a parroquia de Cesporen e en particular para esa zona. E, por suposto, que vamos a apoiar a iniciativa que presenta o BNG. Nos tamén recordo que tamén presentáramos no seu día 300 firmas da veciñanza da zona, se convirtiran ou non en votos. O certo é que estamos orgullosos do traballo e da forma de facer ese traballo, que é unha forma tamén de participación veciñal dos veciños, que poñan de manifesto con algo tan sinxelo como é unha firma, pois o apoio a unha demanda tan necesaria nesa zona. Entón, evidentemente, igual que o levamos traballando desde fai moitos anos, apoiaremos esta iniciativa como non pode ser de outro xeito. Moitas grazas, senadores. Señor Ruiz, segunda. Señor Dieste. El turno. Sí, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Este é un tema histórico en aceras, tanto como houve na Diputación, por los cuales pasaron distintos gobernos, desde o goberno do papel do señor Alonso, como o goberno do bipartito, foron 8 anos do Alonso, 8 anos do bipartito, 8 anos nosos, da Diputación. A verdade que a Diputación é un organismo que ten unhas competencias amplias, ten unha rede de carreteras amplias. As aceras de Ferreiros son necesarias. Se fixeron, no noso período, en carreteras da Diputación, as de Triñáns, na nosa época, se fixeron as aceras de Vilariño, se foi a Xunta, as aceras no Paseo Marítimo, que deixamos un proxecto con financiación que se ten que volver a completar, fixamos unha parte, a ver cando é, aceras en Boiro de Arriba, aceras en Cures Ameán en ambos lados, unha obra que era histórica, demandada de varias décadas, que eran as aceras de Moimenta e de Comoxo. Nos tocou a nós, nos tocou a nós na primeira legislatura, que estaban xa demandadas da época de Alonso, e, nos quedou pendiente, creo que as dixen todas, se me queda algunha, este tramo que hai desde a rotonda da Avenida Constitución a San, é un pos do anterior goberno, que executastedes vos, nos estábamos en eso, non fomos capaces de xa conquerir, como outros gobernos, isto porque a provincia ten 93 concellos, é complicado,
temos que insistir nesto, vamos a votar a favor, nesto de Ferreiros. É necesario, porque é un dos núcleos máis importantes. Xa hai anos se fixo nesta carretera que está. Esta zona está inscrita nunha carretera provincial que vai de Boiro a Ponte de San Francisco, que pasa por Bodión, Exipto, Banqueiro, Ferreiros, Quinteiro, Pazos, Cespón, pasa por Bealo, a Manacida de Bealo, e chega a Ponte de San Francisco. Non? Se fixeron as de Bealo na época do bipartito, que estaba Bealo estaba de presidente Fernández Moreda. Acometemos con todos os presidentes provinciales bastantes obras, e despois de San o Bodión, foi o goberno de Alonso, creo que foi tamén despois o goberno bipartito que foi fixo o tramo que chamou o tramo verde, non? E, bueno, é necesario, porque xa hai unha circulación, xa hai un núcleo importante, además, e xa é hora de cumprir. Temos tamén pendiente a carretera de Nin de Cespón, que xa vai, que eu sepa, este proxecto fixo o señor Deira no ano 2008-2009, estamos no 2020, e, bueno, eu creo que a Diputación nestes momentos, xa feito todo isto, podría poñerlle empeño a este tramo, que non é nada, é asumible económicamente, non? Eu creo que ese tramo de Ferreiros é asumible económicamente. É verdad que tampouco é unha distancia, como se fixeron as de Triñás, que é unha distancia considerable, son casi 700 metros a un lado, non? O noso goberno, pero que penso que se pode conseguir. Nós vamos a apoiar esta moción, e, bueno, se non se fixo, bueno, os alcaldes todos fixeron o que puderon. Eu creo que a Diputación conseguiron grandes obras con Salvador Fernández Moreda, con Diego Calvo, con José Luis Torres Colomé, cando estuvo. Vamos a insistir neste tema e teremos todo o noso apoio e axudaremos en todo o que podamos, porque temos que axudar a Boiro, ni máis ni menos. Moitas gracias, señor Dieste. Señor Rodríguez, segundo turno, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, eu estaba pensando agora que cando foi a campaña electoral eu por un momento creín que alguén me había collido, que me había copiado o programa no apartado das aceras de Ferreiros. En realidade, copiástedelo todos. Porque todos o puxemos. Absolutamente todos. É certo que hai partidos que levades máis tempo e xa unha demanda anterior e xa tedes máis trayectoria en isto, pero estamos todos de acordo en que é unha demanda antiga, necesaria, urxente. O sea, eu creo que temos que deixarnos xa de palabrería e o que hai é que actuar. Hai que poñerse ca xestión, xestionar ante a Diputación en un primeiro término, porque, en principio, é o organismo tutelar do vial, pero automáticamente facer actuacións de urxencia nas que xa se empecen a crear CENS para que, coa maior rapidez posible, pois xa redunde en unha primeira actuación e que mellore a seguridade viaria. Eu non creo que haxa que facelo por tramos, entre outras cousas porque non teñen máis dereito os do kilómetro 4 que os do kilómetro 6. Entendo que é unha actuación que hai que facer de maneira integral, porque ademais Boiro debemos yo todos. Entonces, eu o que pido é que se priorice esa actuación e que se poña, creo que xa tiña que estar incluída en algún post, que xa tiña que ter prioridade frente a algunha outra actuación. Non a tuvo, pero sobre todo o que hai é que executala dunha vez. Non teño máis que decir, por suposto que vamos a apoiar. Gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Velo, segundo turno. Gracias. Bueno, vamos a centrar neste cacho, non facernos a excursión que fixo o señor Dieste por Boira adiante, porque senón non daramos acabado. Sempre aproveita para meter unha cantidad de cousas que diluíronse na gestión de outros gobernos anteriores. Eso que usted dice, ni se notou. Total, non lle vale a pena citar eso. Pero eu quero dicir que tamén pude usted haber aproveitado que fui diputado provincial por menos 2 anos e medio ou 3,
que esa carretera da Diputación non lle vin usted facer ningún movimento de ficha para que se fixeran aí as aceras, non? Esa carretera ten bastante tránsito. Pero non é só eso, Tamén hai outra necesidade perentoria, máis que necesitada. Hai en Bermo, Saltiña Bermo, que pasan por aí os coches, que a xente vai pasear por aí, que non hai, aí necesita aceras, necesita aí unha solución. Pois eso tamén é unha das cousas urgentes. Pero, bueno, agora estamos con a moción de Raquel, e a ver se somos capaces de digerirla, despois outro día digerimos as outras. Vale? Moitas gracias, señor Berlo. Señora Dores Torrado, ten a palabra, non? Señora Raquel. Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Nós, evidentemente, vamos a votar a favor e vamos a falar un pouco do traballo que levamos feito durante este tempo que levamos de goberno. Agradecemos a presentación da moción por parte do BNG. Como ben dixo a compañeira na Diputación, estamos ambos e entonces ambos temos que pelear por sacar isto adiante. Creo recordar que foron 3 as visitas dos técnicos da Diputación para falar dos viais municipais e nas 3 se lle fixo mención á prioridade que tiña para nós as beirarrúas de Ferreiros e Quinteiro. Eles, evidentemente, manifestaron o seu parecer. Económicamente non é relevante, técnicamente sí, porque a orografía e a situación das vivendas a carón da vía fan complicado, según nos trasladan os técnicos, adecuar a zona con beirarrúas. Pero, bueno, nós insistimos neso e seguimos insistindo. Eles nos manifestaron que, como ben decía tamén a compañeira, estábamos no mes de outubro, sería onde se tomase a decisión na Diputación sobre os traballos a acometer no próximo ano e, concretamente, a semana pasada eu recordei aos técnicos, mediante o envío dun mail, que habíamos falado dese tema xa en reiteradas ocasións e que estábamos moi interesados en que eso se leve a cabo, porque entendemos, como se ten dito aquí, que é unha necesidade imperiosa. A situación é que os autobuses están parando no medio da carretera e baixan os escolares e teñen que desplazarse pola vía para poder ir aos seus fogares. O sea, non hai ningún tipo de arcén, non hai absolutamente nada. Para reiterar e facer máis forza, recordo que na visita que tuvemos do presidente da Diputación, do señor Formoso, ás obras que se están acometendo en Neixón, fixemos unha parada ali en Ferreiros para que pudese comprobar persoalmente cal era a situación e como estaban parando os buses escolares, como digo, literalmente no medio da vía. Evidentemente que é unha obra que podemos afrontar nós, se se dá o caso, e co permiso da Diputación, porque é unha vía propiedade da Diputación, pero eu creo que temos que primeiro pelear porque eles acometan a seguridade das súas vías, que para iso teñen financiamento do Estado para facelo, e despois, en último caso, como ben decía o señor Muñiz, xa que é unha promesa plural e unha necesidade acuciante, pois, se non queda outro remedio, intentaremos afrontalo con medios propios. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Díaz. Vale, moi ben. Pois procedemos á votación desta moción. Votos a favor? Moi ben. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 7 do día, que é o expediente 4220/2020, moción do Grupo Municipal do Partido Popular para instar a aprobación dunha lei que garanta o dereito constitucional da propiedade privada e combate eficazmente a ocupación ilegal de vivendas. Quere facer, señor Deste, unha primeira... Sí, pois, vale, ten a palabra. Bueno, non é un problema importante que afecta a toda España, a todos os concellos, e, sobre todo, afecta a propiedade privada das persoas que durante toda a súa vida estiveron traballando para ter unha casa, para ter un piso, pagar unha hipoteca durante toda a súa vida, algúns viviendas unifamiliares con costes de proxecto, tasas, icios, permisos, arquitectos e presupuestos importantes, tal como está a situación, ademais, hoxe económica,
nestes últimos case 12 anos. Non? É un problema importante porque a ocupación ilegal, según os últimos datos publicados, creceu un 58% nos últimos 5 anos, pasando de máis cerca de 8.000 casos a máis de 12.000 en 2018, de 2013 a 2018, casos denunciados, non están todos os casos. 2020, a día de hoxe, a día do mes pasado, 7.450 denuncias, un 5% máis que no mesmo período, e de media se producen 41 denuncias diarias de ocupación ilegal de inmuebles. Hai un mínimo de 87.000 vivendas ocupadas ilegalmente, da que Boiro, non sei exactamente, as que igual ten datos da Concejalía de Urbanismo, igual non nos afecta tanto, pero é un problema que nos pode afectar. Isto altera a convivencia veciñal, líos, lo estamos vendo todos os días, a proliferación de bandas organizadas especializadas en ocupar e aproveitándose de vaguedades legales que hai na normativa, non? E vacíos legales, tanto na normativa de alquileres, tanto na normativa penal, como en outras que non teñen ben contemplado este tipo, vamos a chamar, delitos. Vale. A vista das cifras dadas anteriormente, pois, temos que reforzar, obviamente, o ordenamento xurídico para proteger as familias e as persoas que están neses fogares, porque hai desde maiores, traballadores, hai rapaces, hai familias que están, como digo, pagando todos os días a súa hipoteca e traballaron toda a súa vida para ter unha casa ou dúas casas, se poden, pero é propiedade privada. Isto afecta a convivencia, a seguridade xurídica, a seguridade ciudadana. Hai xente que non ten máis interés na vida. Eu digo todo isto apartando as necesidades sociales de vivenda que hai xente que hai medidas para eso. Vale? As persoas necesitadas aquí non as contemplamos, teñen que ser axudadas, teñen os seus medios a través do Concello que se pode facer, a través da Xunta de Galicia, pero eso disfrutar do traballo ajeno, da propiedade ajena e vivir en unha casa onde outro ganou é vivir placidamente sin aportar nada á sociedade, eso temos que evitar. Pero que a tolerancia ten que existir, pero a tolerancia non pode existir se o propietario se ve agredido e hai unha intromisión no seu fogar. En outros países, pois, sería outra cousa. Bueno, nós o que estamos é que, que as medidas se tomen, que un prazo de 12 horas se vacíen, que se melloren as inscripcións no padrón municipal cando a persoa inscrita sexa un ocupado ilegal, que se agilice o proceso penal para axudar este tipo de delincuencia. Nos referimos aos delincuentes, non aos necesitados. Es que collen por norma abusiva todos este. Entón, regular. Temos que regular de novo. Reforzar os medios que teñen as comunidades de propietarios, que é importante. Vale? Entón, nós, facemos este planxamento, sei que se vai a criticar porque é unha moción xenérica, pero creo que é un tema importante. Apoiar as modificacións legales e as medidas incluídas na proposición de lei orgánica contra esta ocupación ilegal e para a convivencia veciñal e protección da seguridade das persoas e as comunidades de propietarios, e instar ao Goberno de España que aprobe unha lei que garantice o dereito constitucional á propiedade privada e combata isto e o disfrute eficaz. Un non pode ter unha casa e unha vivenda e non disfrutar dela e disfrutar outro. Eu creo que iso é obvio, non? E, dar apoio a aquelas familias que se encontren en situación de emergencia social, vulnerabilidade e exclusión social por motivo de vivenda. Creo que isto debía de reformularse todo en conxunto
e desglosar o que é unha cousa ou o que é unha outra e incluso mellorar esta opción. Esa é a proposta do Grupo Popular en canto a este tema. Moitas gracias, señor Dieste. En primer turno, señor Rodríguez, ten a palabra. Sí, moi brevemente. Trátase dunha proposta tipo. Creo que excede o ámbito e as competencias do Pleno e, polo tanto, como vimos facendo habitualmente cada vez que sucede algo parecido, ímonos a abster. Gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Velo, en primer turno, ten a palabra. É o primeiro turno, non? Sí, en primer turno. Xa llego. Expliquei. Vamos a ver. Esta é a cantinela que está levando a cabo o Partido Popular en España. Desacreditar, exagerar, imputar, ven o lixo nos outros, pero non ven a viga no seu. Isto foi presentado polo Grupo Popular no Congreso de Diputados. E ali é onde teñen que tomar os acuerdos. O demais é propaganda barata. Entra dentro, eu pediría ao Partido Popular que controlara mellor aos seus responsables, que en vez de que houbera tanta corrupción, moitos están na cárcel, que cambien o Consejo General do Poder Judicial, os órganos judiciales e todo, porque ainda son os deles, ou son tamén os presupuestos, e que se deixe de facer tanta demagogia nestes temas. Porque decía o portavoz de Jueces para a Democracia, o portavoz, que para min ten máis fiabilidade que o Partido Popular, decía outro día que era máis fácil que o mataran na calle que ocuparan o piso. Hai algún caso, pero onde non hai ningún caso na sociedade? Onde non hai ningún caso? Estades pintando o mundo feo. O Partido Popular está pintando o mundo feo porque non sabe estar na oposición. E recurre a todo. De acordo que os outros partidos tamén teñen os seus defectos, porque aí hai personas tamén, e hai nas de toda a casta, porque nos partidos pode entrar calquera. Pero de aí a facer este descaro, traer aquí mocións destas características, é que non é que me guste un pouco. É que non me gusta absolutamente nada. Isto é unha demagogia barata, sí que é unha demagogia barata. E de enfrentamento entre os ciudadanos, de desorientales a cabrealos máis. Porque hai ciudadanos que, ao estar desinformados e de boa fe, creen estas cousas que ustedes mandan por aí. Iso é grave para a convivencia. Pois eu vou votar non tan grande como daqui é onde nací, en Coristanco. Un non que ocupa todo ese espacio, daqui a lo. Non podo facer máis, vale? Moitas gracias, señor Velo. Señora Dores, segundo, en primer turno. Gracias, señor presidente. Ben, concordo co señor Velo, o Partido Popular ven a presentarnos hoxe aquí unha moción para traer a boiro un problema que non existe. Estamos ante un falso debate que o único que persegue é xerar alarma social ante un problema que, como digo, é desigual en todo o Estado e que ten unhas causas e unhas consecuencias tamén moi distintas, é algo que hai que falar e aclarar. A incidencia da ocupación en Galicia é irrelevante, en Boiro, por non dicir en Boiro, que tamén é cero. Por outro lado, é vou a dar datos tamén, a porcentaxe de vivendas baleiras en Galicia é 5 puntos superior á media estatal, o que deixa un enorme volumen de vivendas desocupadas. Segundo o Censo Galego de Estatística, 299.000 vivendas baleiras, e segundo a Federación Galega de Empresas Inmobiliarias, unhas poucas máis, 330.000 vivendas. A propia Federación considera que hai 400 vivendas ocupadas en toda Galicia. Mirade onde está o problema. Mirade a alta porcentaxe de ocupación que temos no noso país. A propia Federación Galega de Empresas Inmobiliarias, no seu último estudio, recolle que o principal obxectivo dos ocupas son as vivendas adxudicadas ás entidades financeiras, o que bota por terra ese discurso do medo que pretenden inocular e que algúns representantes do PP vemos que repiten como se fose un mantra. Que, por certo, é o mesmo discurso que lle serve ás empresas para instalar alarmas para vender máis e máis e máis. Hai fai anos dicían que veñen os ladróns e agora, que vienen os ocupas, e agora proliferan a venta de alarmas en todas as vivendas, como se pode ver por aí. Pois nós non imos a contribuir a que as empresas de alarmas vendan máis tampouco.
Como digo, é preciso distinguir as distintas causas da ocupación para non generalizar, como se pretende facer aquí. Por un lado, está a ocupación levada a cabo por individuos ou grupos de delincuencia organizada, que sí que hai que combater e que ten que recaer neles todo o peso da lei, e por outro lado están as persoas que non teñen outra opción como solución a un problema habitacional, porque non teñen onde vivir. Que nos resulta incluso ata perverso que un acontecemento que afecta, por los datos que dixen antes, ao 0,014% das galegas e dos galegos, abra un telexornal día sí e día tamén. O problema non é a ocupación, o problema é a especulación sobre a vivenda. É a cantidade de xente que non ten acceso a unha vivenda, incluso moitas veces persoas que teñen un traballo e non teñen acceso á mesma, non teñen acceso a ter onde vivir, ou persoas que perderon a súa vivenda por non poder pagala, pola especulación que hai sobre a vivenda precisamente. E, por suposto, o problema tamén é a incapacidade dos gobernos, tanto de Madrid como da Xunta, para darlle resposta. Estamos, como vemos, ante o típico debate populista da dereita, como dixo o señor Velo, que utiliza o medo que ten a xente diante dun fenómeno como é a ocupación, que, como aclarei antes, con causas de raíz moi distintas, para facer populismo. En Galicia, como dixen, non afecta para nada, e moito menos ao Concello de Boiro, e no BNG non imos a entrar nese xogo. Nós tamén imos votar un non, como o de señor Velo, daqui a Coristanco ou máis incluso. Gracias. Moitas gracias, señor Roque. Señor Rodríguez, empezamos o segundo turno. No? Señor Velo, segundo turno. Vale. Señora Dores, segundo turno. Ten a palabra. Bueno, pois coincido con moitas das intervencións aquí expostas polos compañeiros da corporación. Eu estaba botando a vista atrás e recordo en contraposición con esas imaxes que se está intentando agora trasladar por parte dos poderes económicos e mediáticos e financeiros deste país, do suposto problema que é a cuestión da ocupación ilegal, e estábame acordando todas aquelas imaxes cando na crise do 2008 se estaban desahuciando a persoas maiores, a persoas, familias con nenos pequenos, a xente xa moi maior que non tiña outro tipo de acción, xente que perdera o traballo e que levaba moitos anos sin poder acceder a ningún tipo de recurso de carácter económico, e en aquel momento non vía o Partido Popular correndo para crear unha lei precisamente para salvaguardar a todas esas persoas que se quedaban sin unha vivenda. Todos sabendo, que ahora non vou facer aquí un análisis de onde procedeu toda a crise económica e de cales foron todas as consecuencias, de que todas esas persoas quedaran na rúa. En aquel momento non vi un interés apasionante por parte do Partido Popular para salvar a toda esa xente. Incluso aqueles que son tan constitucionalistas, non? Que o artigo 47 di da Constitución que todos temos dereito a unha vivenda digna, donde residir e donde poder vivir con calidade de vida. Eu eso non o vin. Pero, sin embargo, agora que estamos ao pé dunha nova crise económica provocada por outras circunstancias, pero que probablemente pode haber dificultades, sí que rapidamente o Partido Popular sale na defensa, outra vez, das entidades financeiras. Xa dicía aquí algún dato, algún dos intervintes con anterioridade a min, o 90% das vivendas ocupadas son dos bancos e dos fondos buitres. O 75% dos pisos ocupados, uns eran en Castilla-La Mancha e outros, aquí, o 75% pertence á banca, a entidades financieras. Evidentemente, xa empezan a acojonarse e logo están preocupados de precisamente volver a salvar os intereses das entidades financieras. Non estamos falando de unha familia que se hipotecou, que fixo unha casa ou pudo ter dúas casas e que este ocupada
por persoas que non teñen o dereito para poder ocupar. Estamos falando precisamente de crear unha lei que garantice os dereitos, en este caso, ou que defenda os intereses das entidades financeiras. Eu quero deixar constancia que, evidentemente, o noso grupo non está a favor da ocupación ilegal, por si acaso aquí algún saca outro tipo de conclusión, pero sí que a hora de facer prioridades, a hora de determinar que problemas temos que atallar antes, pois creo que en este momento, con toda que nos vai caer encima, creo que hai outras cuestións que teñen moita máis prioridade para o conxunto da sociedade que este tipo de cuestión que tamén, evidentemente, hai ordenamento xurídico suficiente como para poder atender. E aquí tamén decían algunha vez, si vemos ese problema de ocupas aquí no noso Concello, no Concello Boiro, na comarca do Braceo, a verdad que o único ocupa que coñece era aquel que estaba ocupando o Pazo de Gaviáns por estar totalmente abandonado. Por iso, bueno, pues, evidentemente, non vamos a apoiar esa iniciativa porque para nós é unha cortina de fume e non vamos a facer xogo a que isto se crea a bola moito máis grande pois apoiando este tipo de iniciativas. Moitas grazas, señora Dores. Señora Raquel, segundo turno. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, eu anuncio tamén o voto en contra do Grupo Socialista a esta moción. Presenta 3 puntos. No primeiro estamos de acordo de manifestar o compromiso do Concello de Boiro que a defensa do dereito á propiedade privada, así está reflexado na Constitución, pero non así no segundo e no terceiro. No segundo dos puntos que presenta a moción, insta o Goberno de España a aprobar de maneira urxente e para facelo colle datos dos anos 2013 e 2018, do período comprendido entre os anos 2013 e 2018, onde estaba gobernando o Partido Popular. Solicitar urxencia agora, cando os datos son daquel momento, bueno, pois parecenos en todo caso osado pola súa parte. E por último, no punto terceiro, e xa para rematar, pide o apoio ás modificacións legais e ás medidas incluídas na proposición de lei orgánica que presentan diante do Congreso dos Diputados. E, bueno, nós non podemos estar de acordo porque entendemos que non se dá a importancia que se merece a dotar de vivenda social a todas esas persoas que, como aquí xa se ten dito, precisan desas medidas por parte do Goberno para solventar a problemática existente con ter no noso país, como temos actualmente, vivendas vacías e cidadáns sin vivenda. Nada máis. Moitas grazas, señor Ruiz. Señor... Bueno, muchas gracias, presidente. Evidentemente, la habilidade para desviar a atención cada un ao seu lado é evidente. Eu falei dunha cousa en concreto, dúas cousas en concreto que van aparelladas, que é a defensa da propiedade privada, que é un problema real, que é un problema que existe, que é un problema que nos pode pasar a cada un de nós, que nos pode pasar a cada un de nós, sí, cada un ten a súa propiedade privada. Sí. Ai, Dios mío. Sí, debe ser a única lei. É un problema que temos todos que nos pode suceder a todos. Nós, os nosos fillos, compramos unha vivienda para nós, unha vivienda para os nosos fillos, invertimos nos nosos aforros. E hai que tomar medidas. Vale. Hai que tomar medidas e legislar. Eu creo que é un tema nacional importante que debemos de apoiar de todos os lados, porque en todos os lados hai familias, en todos os lados hai personas, que é genérica, que é del PP. Xo sabemos. Os datos son os que son e van crecendo. Pero non é que os diga eu. Todos os medios de comunicación é un tema casi día a día deste problema. Se ven as imágenes, as manifestacións nas calles, as opinións na televisión de todo o mundo. Non están falando de defender. Eu non falei de defender a banca. Eu sí defendín os ciudadanos das preferentes e das subordinadas a banca. Estiveron aquí moito tempo. Se fixo reunións aquí con 14 concellos e se trouxe a xunta aquí. Se montou unha oficina de arbitraxe. Se solucionaron prácticamente todos os casos, menos un de Noia, porque viñeron todos da comarca aquí. Eran insalvables, pero se solucionaron todos os casos. Que non hai problemas de ocupas en Boiro. Hai
algunhas viviendas, en algúns núcleos, non vou dicir, porque son viviendas unifamiliares, por tema da protección de datos, o alcalde mellor o sabe, non é unha incursión en algún inmueble de alguna persona, vale, perfecto, pero aquí encima de Vila temos un caso sangrante, desde fai moitísimos anos, público, notario, e notorio, con demanda dos concellos, a policía, que non é culpa do alcalde ni miña, é un tema de seguridade ciudadana, de outro organismo superior, entendo eu. O alcalde, as corporacións municipales e a policía teñen as súas funcións, pero a lei non lles habilita para eso, necesitan uns informes específicos. Bueno, aquí non vin dos desahucios. En esta alcaldía, cando era alcalde, se defenderon 4 desahucios, se falou directamente cos bancos, se chegou a acuerdos, non vou dicir os nombres, en Cabo de Cruz, en Escarabote, en Abanqueiro, vale, hemos estado aí, non estamos cas personas. Desviar a atención, vale. Ora, facer política para o que lle levan a pancarta a vostedes, facer política para os seus grupos satélites que fan política de destrucción ante o PSOE ou ante o PP, está moi bonito, porque teñen aí un porcentaje de votos que nunca superarán na súa vida. Vostedes queren os votos dos calamidades que se aproveitan da propiedade dos demais, xa os teñen. Claro, teñen os que defender, senón baixan de votos. Sonlles útiles para facer barullo nas administracións, para facer escraches, para hacer... Bueno, claro. Isto é do que estamos a falar. Cada un defende o seu. Vos defendedes o vosso partido. E defendedes esta xente porque vos interesa. Nós defendemos os ciudadanos de ben. Sodes un grupo radical. Está claro. E non ides engañar a nadie. Aquí hai uns partidos centrados que gobernaron durante todos os anos e demostraron que este país foi adiante por o camiño do sentido común que non abunda no voso. De que sirven as radicalidades? Destruir todo, acabar con todo. E que aportades? Que solucións dades aos problemas da xente? Todo é non. Desde finales dos 60, dos 70, co exército guerrilleiro do povo galego Ceibe, con todo, na vallada a Galicia, todo contra a autopista, camiños de ferro, etcétera, etcétera. Nunca aportastedes nada ao progreso de Galicia. É desde o Parlamento Español apoiando proxectos contra Galicia. Aí estades vos, os vascos e os cataláns, e ides xuntos ás eleccións. Eses dos peinados, eses dos peinados, eses votos, é o que queredes vos. Bueno, eso é o voso proxecto para este problema que ten a xente. E acabo aquí. Muchas gracias. Moitas gracias, señor Dieste. Moitas gracias, señor Dieste. Bueno, procedemos á votación desta moción. Votos a favor, 6. Votos en contra, 9. Abstencións, 1. Moi ben, moitas gracias. 8, perdón. 6, 8, 1. Vale, moitas gracias. Pasamos ao punto número 8, expediente 4332/2020, moción do Grupo Municipal do PSG-PSOE, relativa aos sobrecustos nos gastos de limpeza e desinfección nos centros educativos do Concello de Boiro. A palabra, señora Bouteira, en primer turno. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Bueno, esta moción que trae o Partido Socialista hoxe creo que é a máis sencilla e a máis clara de todas as presentadas e creo que deberíamos estar todos de acordo, porque o único que se pretende é velar polo interese dos nosos rapaces. Como todos sabemos, estamos sufrindo unha epidemia, unha pandemia, con unhas necesidades que na Xunta de Galicia non se están abordando. Dende o Concello de Boiro, dende o principio
da pandemia, dende marzo, se puxo todos os medios posibles para os centros educativos. Neste comenzo de curso, cando o protocolo da Xunta saleu, pois saleu daquela maneira que non daba solución a problemas reais que tiñan os centros educativos. Desta maneira, o que nós desde aquí lle solicitamos á Xunta de Galicia é que poña todos os medios posibles que sabemos que os ten para levar a cabo as necesidades que están surdindo. Necesidades tan básicas como son unhas mascarillas, non esas mascarillas que está mandando que soplas e apagas o lume dun mechero, sino que sean unhas mascarillas que protejan aos nosos rapaces. Gel hidroalcohólico, que lle están pedindo aos centros educativos que o quiten do seu orzamento, cousa que non nos parece lóxica, porque eles teñen un orzamento ordinario, non hai nada máis alá. Entonces, este ano entendemos que se debe de evaluar toda esta situación que están sufrindo todos os centros educativos para reforzar ese orzamento que teñen normalmente. Pero nós, desde logo, desde o principio, estamos en contacto con todos os centros e lle puxemos esos medios que se lle negou dende a Xunta de Galicia. Puxémoslle as máscaras que estamos repartindo, puxémoslle máis traballadoras para esas desinfeccións que hai que facer, que son mayoritarias, que hai que aumentar e reforzar por todo este motivo. E onte mesmo estivemos visitando, tanto eu como o Concelleiro de Xuventude, para seguir traballando nas necesidades que lle están xurdindo, porque sabemos que agora que están os nenos nos centros, pois están xurdindo necesidades, como, por exemplo, pois, o gel hidroalcohólico, que en principio pois, o compraron eles, pero como hai que usalo tanto, pois están mermando xa o seu stock. Entón, desde o Concello, pois se lle propiciará axuda neste sentido. Creo que é unha moción sencilla, clara, que nada máis que pretende o benestar dos nosos cativos. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Utiral. Empezamos co primer turno, señor Rodríguez. Señor Velo, primer turno, pois ten a palabra. Cando queira. Non vou a facer demagogia, non vai ser que me acusen. Vamos a ver. Me parece xusto, vou votar a favor desta moción, porque me parece moi ben que participen os concellos, que participen nos fondos eses que veñen con motivo do coronavirus e se faja cargo destes gastos que non tiña que haber. Moitas gracias, señor Velo. Señor Deudores, en primer turno, ten a palabra. Sí. Bueno, somos conscientes das dificultades que hai en este momento para atender todas as necesidades de protección dos nosos cativos e cativas nos escolares. Bueno, está ben que se lle inste á Xunta de Galicia, pero bueno, tamén están vindo cartos de outras partes do Estado. Eu creo que, ademais, penso que o que sí que se debería, esa bella demanda que existe de que o que é o mantenimento dos centros escolares se execute íntegramente por parte da Consellería de Educación, pois tampouco sería un punto a engadir a esta proposta, de unha vez por todas, pois evidentemente se faga a cargo a Xunta de Galicia, en concreto a Consellería de Educación, do mantemento, limpeza e conserxería dos centros de ensino, que o que non ten sentido que o resto de personal educativo sea a cargo da Consellería e que os concellos se teñan que facer cargo deste tipo de mantenimentos, cando ademais xa bastante temos que as limitacións que hai para poder contratar persoal en servicios directamente relacionados ca actividade municipal, ou coas competencias municipais, como para iso. O fago como proposta de que, ao mellor, reiterar tamén que ese acordo adoptado no seu día para que se faga cargo a Xunta de Galicia deste tipo de mantenimentos o faga de feito continuado e que non teñamos que estar atendendo estas excepcionalidades nestes momentos. Moitas gracias, señor Dores. Señora Raquel, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, evidentemente estamos de acordo co sentido que recolle esta moción, tanto é así que sabedes por o mes pasado que o BNG presentou unha moción no mesmo sentido, pola mesma temática,
de adaptar os centros ao contexto escolar COVID. E, de feito, o segundo punto da moción que se aprobou aquí o mes pasado é exixir á Xunta de Galicia a elaboración e financiamento do Plan Extraordinario de Limpeza e Mantemento dos colexios deste Concello derivado da COVID-19, asumindo a totalidade do sobrecusto. Isto quedou aprobado na moción que presentou o BNG o mes pasado. Estamos ante unha situación excepcional. A limpeza hoxe en día dos centros non se pode considerar un mantemento ao que teñen que facer frente aos concellos, senón que é unha desinfección. Esa desinfección é a que debe abordar a Xunta e todo o sobrecusto que conleva pois a consecuencia da pandemia, e mascarillas, hidroalcohólicos. Por lo tanto, é algo que xa quedou aprobado aquí o mes pasado, e se isto reforza e fai que na Xunta espabilen e boten man e axuden ao Concello, pois entón mellor. Entón, evidentemente, imos a votar a favor, e en vez de darlle en bandexa desde o Concello todo e suplir a falta do que non fai a Xunta, ou mellor hai que exixirlle máis á Xunta para que o faga, porque senón estamos mal acostumbrando. Se é unha reflexión así un pouco que cano ten que facer é a Xunta precisamente. Gracias. Moitas grazas, señor Raquel. Señor Díaz, ten primer turno. Quere falar? Sí? Vale, Buenas tardes, sí. Buenas noches. A ver, un tema importante o do COVID, pero ojo, o COVID non se pode xogar como se está xogando. Explicarei despois. COVID, a pandemia, non se fai política. O que hai que facer é aportar solucións. Aquí estáse facendo política. Vale, aquí hai que arrimar o ombro, dar solucións. A Xunta de Galicia tomou as medidas oportunas en tema do COVID máis novedosas, máis adelantadas que as do Goberno Central. E máis, o Goberno Central sempre mirou hacia Galicia para tomar medidas. Galicia facía unha cousa, o Goberno Central facía outra. Galicia tomaba medidas, o Goberno Central facía outra. Claro, o Goberno Central, esa comisión que tiñan inexistente, claro, vuestros portavoces, engañando, mentindo, evidentemente. Pero, vamos a deixar eso. O Goberno Central vai destinar fondos aos concellos. Segundo, os remanentes, obligatoriamente, que van a ser utilizados por vostedes, vai a ser destinados preferentemente a isto. Teñen cartos. Vale. Segundo, los nuevos fondos europeos de 142.000 millones que vienen para España, que los reparte Madrid, en función non sei de qué, porque non teñen presupuestos, supoño que os cataláns levarán máis, os madrileños serán acosados, os vascos son socios preferentes, en Galicia non está o BNG, gracias a Dios, xa temos que nos defenda bastante ben, xa se viron nas últimas eleccións autonómicas. De aí hai 142.000 millóns, debe haber miles de millóns importantes tamén para aquí. A Diputación e desater axudas, é evidente. Da Xunta tamén ten desaxudas e todo isto, non como se dixo aquí un día, tivemos unha reunión do COVID que eu deixei ir, que non se dixo que as administracións non daban nada. Eu teño os listados do que se dou ao Concello de Boiro, entonces, señor alcalde, me ten que permitir unha cousa. Cando estamos nunha comisión que non é política, de informativa, hai que dicir as cousas como son. Vale. Eu teño os estadillos de todo. E da conversión de lejía a agua en desinfección. Entonces, vamos, esta é outra atrapallada. Vale. Cartos de Xunta, uso de remanentes, Goberno Central, Europa, CEGAM, eso vai non mandar Madrid. Vamos a ver para os concellos e para a Xunta. Vamos a ver como os reparten. En función de qué? Do poder. Sin presupuestos. Tamén presentamos un plan Europa, pero non temos presupuestos. Con que avalamos eso? Eso que me estades dicindo vos. O sea, tendes medios para sacar as castañas do fuego e por política acosades á Xunta. A mellor comunidade autónoma en España, de referente nacional e internacional, en datos estadísticos, en solucións ao tema do COVID. Eu só teño que dicir isto. E como o COVID non se xoga e hai que aportar solucións, vamos a votar a favor desta moción, a pesar de eso, para que lle axuden, para que a Xunta lle axude máis. Pero hai que dicir as cousas como son. Vale? Tendes o noso voto favorable, non compartiredes a miña opinión,
Pero esta é a realidade. Isto está nos medios de comunicación. O tema dos remanentes está clarísimo que se van a destinar prioritariamente. Vale. O sea, non me digades aos concellos. Non me viñades a decir que non tendes medios e que todo é culpa da Xunta. Pode ser culpa da ineficacia, da falta de decisión, da falta de control, e da falta... Hai que traballar, pero bueno, alá cada un. Moitas gracias, señor Gueste. Empezamos o segundo turno de intervención. Señor Rodríguez, ten a palabra. Moitas gracias, presidente. Bueno, a verdade é que é complicado opinar. Chega un momento en que as mocións se lían hasta tal punto que un xa non sabe nin... Bueno, nos creemos que, dado que os centros, os que fai referencia á moción, son centros de competencia da Xunta de Galicia, tendo en conta que a situación de excepcionalidade que agora mesmo obriga a ter unha serie de medios de dotar aos centros de uns equipamentos que garanten de alguna maneira a saúde dos alumnos, ten que ir acompañado obligatoriamente tamén dun orzamento para abordar ese gasto. E é competencia, insisto, da Xunta de Galicia. Logo, polo tanto, nos consideramos que hai que instar a Xunta de Galicia a que dote económicamente aos centros educativos ou provea do material que necesario para garantir a seguridade dos alumnos e da comunidade educativa e o faga, pois, da maneira máis rápida posible, porque, evidentemente, a saúde non espera. Non temos máis que decir, vamos a apoiar a moción. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Velo, en segundo turno, ten a palabra. Bueno, deste sálvase un pouquiño porque dixo que ia votar a favor. Porque no discurso que dixo, eu xa facía en Vox. Xa non facía no Partido Popular. Porque o que se dixo usted non hai máis que velo no Parlamento Español. Quen se aproveita da pandemia? Quen fai política coa pandemia? Iso está claro. Veo todo o mundo. O que pasa que usted é un espírito de contradición, quere lucirse tanto que se pasa de frenada. E dice unha tontería que ao final estropea todo o bo que pode haber dito. Mire, isto é moi natural que se o goberno central é como consecuencia de 140.000 millóns de que veñen da Unión Europea xa distribuiu ás comunidades autónomas miles de millóns, pois lógicamente é que chegan aos concellos. Eu pregunto, chegaron para o sobrecoste que causa o coronavirus, chegou algunha partida económica da Xunta de Galicia? Porque a Xunta de Galicia chegou da Administración Central. Entón, é aí onde temos que nós centrarnos e aí xa é onde nos vemos os políticos. Na realidade, nos datos, información real de unha real sociedade. E non a sociedade que cada un quere inventar para sacar partido. Hai que servir a xente. E para servir a xente non se lle pode contar mentiras. E hai que falar do que precisamente padece e despois resolverlo. Despois de falar, non falar solo. Isto hai que solicitar sin ningún timorazo a Xunta, porque é de xusticia, e iso non quere dicir nin é ir contra a Xunta, nin contra o Partido Popular, é pedir o que nos corresponde, nada máis. Vale? Moitas gracias, señor Velo. Señora Dores, en segundo turno, nós. Señora Raquel, en segundo turno. Señora Utiral, ten a palabra. Brevemente, contestarlle por alusión ao señor Dieste. Vou a corrixir unhas cousiñas que dixo que non me parecen correctas. Evidentemente, a nosa obriga é instar a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia, se ten que pedirlle ou solicitarlle ao Goberno Central, que o faga el, para iso ten bastantes asesores. Non lle vou a redactar eu, ainda por riba, para que lle chegue ao Goberno Central. Creo que eso pode non facer el. Nós temos a obriga, como xa fixeron anteriormente, aquí algún outro partido, de instarlle a que nos axuden a tratar este tema da pandemia e a darlle os medios posibles aos nosos centros educativos, en este caso, aos nosos rapaces.
E despois tamén lle digo que é verdad que hai remanente, que hai cartos. Eu non dixen en ningún momento que non tuéramos cartos, pero dixen que debía de aumentar o orzamento dos centros educativos. E a Xunta de Galicia leva unha semana e media vendendo fume de noticias que vai a dar, eu creereno cando chegue aquí. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Tirado. Señor Dieste, en segundo turno. Do Partido Popular. Cara, su error, non vou decir por qué. Non porque sean malos, porque ao non facemos os presupuestos, cara, su error. Non hai partidas para o COVID. Este ano houve COVID. Seguramente se fixeron medidas excepcionales e tal cual, pero creo que debería haber un presuposto, empezando por Boiro, que xa tanto lle queredes a educación, e que tanto queredes axudar, e preocuparvos, oye, mira, vamos a axudar a xente, vamos a xente do COVID aos colexios. No, patada para arriba. A Xunta está reclamando toda Galicia. Non hai comunidade autónoma en España que sea tan leal, este reclamando o seu proporcionadamente. Non somos como os cataláns, que pedimos o de todo o mundo. Queren o deles e máis o dos demais. A Xunta de Galicia non é como os vascos, queren o deles e máis o dos demais. Ese é o pacto de goberno. A Xunta de Galicia pideu 204 millóns do IVA que lle debe a Galicia. Cantos anos hai? E os dou. Pideu fondos para a defensa da muller. Ando non foron entregados. Está financiando a Xunta os servicios sociales que aparte que colle responde. Hai un pacto que as autonomías para financiar. Pero usted que me está dicindo? É comparable a usted que di con estas cifras que eu estou dando. E sabe como van salir os presupostos de Boiro? Non van salir. ¿Sabe cómo se abrir los presupuestos de Estado? Todo para sus amigos. Y no estamos reclamando para Alcoa. No estamos reclamando porque as nosas empresas, os nosos traballadores do mar, non están afectados por a lei de costas. E outros temas. Pero que me están contando? Que nos den os cartos do IVA, dos fondos para servicios sociales. Fixeron unha lei para atender as persoas maiores, non me acordo que me chaman esta lei, pero non están aportando as comunidades autónomas. Se lo pasaron por Arco del Triunfo e son millones de euros. Vale. E basicamente a Xunta de Galicia é que está mantendo os servicios sociales. E sabemos todos que en Madrid, por orden dos cataláns e dos vascos, a nós nos están apretando o cinturón. Pero como nós tenemos un gran gobernante que o apoyaron desde socialistas, e xente que non é socialista, por eso tuvo o mellor resultado da súa historia, porque está reclamando todo para Galicia. E non hai persona que defendera en esta situación que levamos de 12 anos de crisis a Galicia como Feijóo. Que me está descontando? Quen está dando solución aos problemas de desarrollo de Galicia? Da mellora no paro, do incremento de guarderías, de plazas de guarderías, de servicios sociales. Nos pasamos de 500.000 euros aquí da Xunta de Galicia a máis de 1 millón de euros. Pero usted que me está contando? Sí, señor, que nos den, con eses cartos, Galicia pode facer un mellor presupuesto. Vale, esos veñen para aquí, pero xa temos 200 millóns. Uns van por unha cousa, e repartimos. Son cartos do IVA, que non teñen destino, e que poden ser aplicados aí. Pídalle primeiro ao señor Pedro Sánchez, as mareas de Podemos e o BNG, que os está apoiando, que nos den o noso, o que nos merecemos, porque o IVA dos galegos é dos galegos, e co IVA dos galegos podemos facer estas cousas. Moitas grazas, señor Dieste. Por favor, señor Velo. Vamos a proceder á votación desta moción. Votos a favor? Vale, moitas gracias. Moitas gracias. Actividade de control é dar conta das resolucións da alcaldía, resolucións da tesorería. Por indicacións da secretaria, o punto 11 se colou aí, mocións de urxencia e rogos e preguntas. Sí, señor Velo, dígame. Vale, perfecto, pois... Sí, non hai ninguna moción. Sí, rogos e preguntas. Rogo ou preguntas, señor Velo.
Rogos, moi ben. Bueno, vou a falar do meu libro. Moi ben. Non vou a falar de Francia, nin de revolución do bloque, nin de nada. Acórdese que é un rogo. Vamos. Sodos os afrancesados. Vamos a ver. Pregunto. Isto seguramente vai para o delegado de Deportes. Estamos vendo como cada día o Deportes están empezando a estrenar tenis, ciclismo, atletismo, voleibol, remo, piragüismo, baloncesto, triatlón, a natación. Así como comeza o curso escolar onde se aglomeran centos de alumnos, tanto nos colexios como nos autobuses, sin guardar a distancia de seguridade. Iso hai que averigualo, distancia de seguridade, porque esta é unha queixa que teño. Nas pistas, nin no autobús, nin nas pistas deportivas, polideportivos cerrados totalmente. Están facendo aí deporte. Claro, a pregunta é, cal é o motivo polo que non empezaron as escolas de fútbol base? Si os demais están indo. Si o Deportivo da Coruña está entrenando aí arriba os rapaces do campo de fútbol do Concello, seguindo un protocolo, porque as escolas municipales non siguen o protocolo deportivo, porque non empeza. E a pregunta tamén é se é por falta de subvencións ou porque a directiva desto da escuela hai algún renuncia ou alguna cousa, non? Señor Fajardo, quere contestar? Espera, xa lle leva un micro. Moitas gracias, señor Velo, por a pregunta. Bueno, pois, nada, decirlle que a actividade que está realizando o Clube Deportivo da Coruña nos campos de Vista Alegre, efectivamente, por suposto, baixo a responsabilidade do propio clube, estáse facendo un curso de tenificación para os rapaces, o cual non implica partidos de fútbol nin contacto físico, en grupos de 11 rapaces, co cual garantízase totalmente a seguridade dos nenos. E, por suposto, o protocolo, un papel firmado, un documento firmado, que o teñen que acreditar os pais, para que os nenos, se teñen algún tipo de síntoma, non podan asistir a esa actividade, lógicamente. Con respecto á segunda parte da pregunta que usted facía sobre as escolas de fútbol municipal, hoxe mesmo tuvemos unha reunión ca Escola de Fútbol Municipal e co Departamento de Deportes e van a empezar a actividade tanto nos campos de fútbol de Vista Alegre como de Valiño, da mesma maneira, en grupos de 11 rapaces, de maneira individual, cursos de tenificación, exactamente igual que o que está facendo o Clube Deportivo da Coruña. Cos mesmos sistema, ca mesma seguridade ante o COVID, co mesmo documento que lle mandou firmar o Real Clube Deportivo da Coruña aos pais, facéndose responsables de que os nenos vayan sanos, sin síntomas de fiebre, nin de catarro, nin de nada por o estilo que poda significar pois un síntoma de COVID, que igual non é, que igual é un resfriado, pero ante estas situacións estánse a tomar as medidas, por suposto, que corresponden. Moitas gracias. O día 2 de noviembre. Moitas gracias. Alguna pregunta máis? No? Sí? Vale. A ver, no pleno pasado indiqueilles que ao lado da Escola do Saltiño que hai unha parcela municipal que por parte da veciñanza, bueno, pois hai queixas de que non está en condicións de limpeza da mesma e, bueno, parece ser que sigue na mesma situación.
Por outra parte, me indican na carretera, na estrada de Romarís, hai varios canavais ao redor desa contorna que están atravesando, casi chegando á mitade da carreteira, que se vai a desbrozar nesa zona. E tamén me trasladan un problema, en concreto, cando vai circular ali o autobús escolar na zona de Bandaurría, que parece ser que hai bastantes problemas a hora de transcurrir pola Bandaurría no momento de que deixan os nenos por coches mal aparcados e que lle impide circular, especialmente nos días de choiva. Co cal que se analice dende a Policía Municipal ou dende o propio Concello a ver que medidas pode facer, porque parece ser que de xeito reiterado que están tendo dificultades para poder trasladar os nenos no momento en concreto da chegada do bus escolar a esa zona. Moi ben, moitas gracias. Sí, vale. Gracias, señor presidente. Eu quería facer un rogo e tamén preguntar sobre xa tamén un tema que veo aquí a pleno, concretamente unha moción que presentou o BNG antes do confinamento e que foi aprobada, creo que por unanimidade, que é referida ao arranxo das pistas de skate. Cando veo esa moción a pleno, neses días, por parte do goberno, fixos ali o que no seu día denominamos como unha chapuza, que xa se vía que non iba a aguantar e que non iba a ser a solución para que a nosa chavalada podese seguir practicando ali a actividade. Efectivamente, o tempo deu-nos a razón, eso foi unha auténtica chapuza, xa que non se estivo utilizando durante o confinamento e o pouco que se utilizou despois, agora xa non hai por onde collela. Entón, eu rogo que se arranxen os elementos das pistas de skate canto antes e, ademais, hai que ter en conta que é dos poucos espacios que ten a chavalada do noso Consello para poder pasar ali o seu tempo de ocio. Entón, rogaría que se fixase canto antes. Gracias. Moitas gracias. Unha pregunta? Sí. Están desmontando outro. Roubo dun asador, están desmontando outro. A mesma demanda que te decía o señor Velo, que organizar o tema das instalacións, me falaron tamén dese tema do deportivo, é unha demanda que me chegou, e, bueno, adaptar os horarios, porque non decían que non estaban as instalacións se prestaban como era debido, era necesario. O Luz de Romarís xa o comentou aí Dolores tamén. O mirador da Madalena leva todo o verán dando vergonza. Aquele parece a selva brasileña colgando de todos os muros. E depois a Erva das Aceras tamén xa está para cortar. Hai que empezar a baixar, aproveitando que ten o tempo en varios sitios, meter a cuadrilla na recollida do lixo. Sei que non é culpa vosa, pero vamos, hai que meter man a todo este tipo de utensilios e barbaridades que se botan por aí por todos os lados, porque é vergonzoso, vamos. A barredora, esta grande, cando vai pola carretera, normalmente as carreteras do rural están basicamente limpias, non é unha ciudad, non hai tanta tropelía, pode tirar algún coche algo, pero están creando, salpicando, botando todo gravilla ás portas, ventás e todo eso. Aparte que porque di a xente que é ridículo, non? Ir limpiar as pistas do rural unha máquina desas dimensións que vale máis ben para cidades, calles, de rúas peonís e todo eso. É o que me están contando, ali por a zona de montaña, Montañón, por onde estou, por onde vivo eu, vale? Eu non teño máis ruegos, vale? Moi ben, pois boas noites. Gracias.